Esa é Italia. Bueno, pois bo día. Iníciase a sesión extraordinaria no Concello Pleno do día 14 do 5 do 2025 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. O primeiro é dar conta da liquidación do orzamento do exercicio 24. Dase conta da resolución da Alcaldía 2025-0377 de data 23 de 4 do 2025 pola que se aproba a liquidación do orzamento municipal do exercicio 24 e que os concelleiros e concelleiras xa coñecen a través do libro de decretos. Como poderon comprobar, tanto polo decreto como pola documentación do expediente da liquidación do orzamento, o resultado na liquidación non foron nin de lonxe tan nefastos como algúns predecían. Non estamos en números vermellos nin nada parecido. Cerramos cun remanente de tesourería de 3.489.368,89 euros, é dicir, 264.125,73 euros máis que na liquidación do ano 23. O informe de intervención é totalmente favorable. O remanente positivo, como reitero, 3.489.368,89 euros, cúmprese co obxectivo de estabilidade e tamén cúmprese
coa regra de gasto. Pasamos logo ao expediente número 2, expediente 849/2025. Isto non sei se se ten que aprobar, verdad? Ou isto simplemente era dar conta. Non, si, se dá conta non hai votación. Perfecto. Aprobación de modificación de crédito, suplemento de crédito 2025/SC/02. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura a parte dispositiva do ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 9 de maio do ano 25. Moitas gracias. Bos días. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta deste ditame cuxa parte resolutiva é a seguinte. De conformidade co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004 e no artigo 22.2 da Lei de Bases de Réxime Local, a alcaldía propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 2025 SC02 na modalidade de suplemento de crédito, financiado con remanente de tesorería para gastos xerais, co detalle que aquí se indica, ao cal me remito. Segundo, que se expoña este expediente ao público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente consideraráse definitivamente aprobado se durante o dematito prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. A Comisión Informativa, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, 3 abstencións dos concelleiros dos grupos do PSDG-PSOE, primeiro Ortigueira e o señor Xalo Orizales do Grupo Mixto, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ábrese entonces o debate. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como xa vistedes, vos enviamos a documentación con estes 979.659,63, pois ampliamos, incrementamos a partida presupuestaria con 35.000 para mantenimento da depuradora despasante, con 21.200 para a reparación da fosa, 300.000 para o festival, 27.090 para as cuotas do Xeoparque que se viron incrementadas, despois 100.000 euros para pistas e condicionamento, 77.000 euros que van para a financiación do muro de San Roque, para ten que ir a aprobación de pleno para que nos den a subvención nominativa por parte da Diputación. Despois, xa lles pasei por correo electrónico o proxecto da digitalización do aparcamento da Madalena de 29.395,63. Despois, incrementanse máis partidas de pavimentación de carreteras e outros 100.000 euros tamén para bacheado e acondicionamento de todo o Concello de Ortigueira. Despois tamén lles pasei 100.000 euros de actividades de cultura e son 100.000 euros para gastos generales. Como poderon ver, conta co informe favorable de intervención e, bueno, creo que lles mandei a documentación seguindo o que se comentou na comisión informativa. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Xal Orizales. Bo día a todas e todos. Moitas grazas, señor alcalde. Desde o Grupo Municipal do BNG queremos manifestar unha postura clara, responsable e constructiva ante o expediente de modificación de crédito que hoxe traen aquí a debate. Recoñecemos e valoramos positivamente que neste expediente se inclúan actuacións que consideramos necesarias e urxentes para o noso Concello, moitas delas defendidas polo propio BNG en múltiples ocasións aquí neste pleno e que non foron escoitadas por vostedes ata o día de hoxe. Algúns exemplos disto que acabo de dicir é a mellora da depuradora despasante, un servizo básico para todas as persoas que vivimos en Espasante e sobre o que preguntamos repetidamente, non só tras o incidente do verán pasado, senón tamén nos últimos plenos. É necesario recordarlle ao Goberno Municipal que cada vez que preguntamos pola depuradora despasante, a súa resposta foi que todo estaba ben, que todo funcionaba correctamente, etc. Hoxe atopámonos cun problema que nós aquí xa viñamos avisando desde fai tempo. Alegrámonos de que por fin nos escoiten e empecen a actuar un pouquiño. Outro exemplo é a reparación do muro de San Roque,
polo cal preguntamos desde que entramos nesta corporación en 2023. Considerámoslo unha obra necesaria e urxente para garantir a seguridade e conservar o noso patrimonio. Outro punto dos importantes que veñen nesta modificación é o apoio ao Festival Internacional do Mundo Celta, evento que consideramos esencial para a proxección cultural e turística do noso concello e da nosa comarca. Nós imos estar sempre ao lado deste evento. Sempre. O señor Calvín e a señora Rego, por desgracia, non poden dicir o mesmo. Hoxe solicitan partidas polo mundo celta cando estaban na oposición votaban repetidamente en contra. E hoxe traen tamén unha proposta de 300.000 euros para un festival de 4 días. Vostedes votaban en contra dunha partida de 400.000 euros para un festival, para 2 festivais de 8 días. E o mesmo ocorre co Xeo Parque. Antes non o apoiaban. Hoxe preséntanse como os seus grandes defensores. Esa é a coherencia deste goberno municipal. Nula. Despois temos aquí a reparación e pavimentación de pistas e rúas municipais. Como diría o señor Calvín na oposición, unha demanda histórica da veciñanza e de que se olvida cando goberna. Esta reivindicación fánola chegar desde todas as parroquias e das cales nos facemos eco e trouxemos a prácticamente todos os plenos desde 2023. Agora ben, todo isto non pode utilizarse como excusa para ocultar outras partidas con escasa ou nula xustificación. Referímonos aos conceptos xenéricos como outros traballos por empresas, que non se explican con claridade, en que se van a investir decenas de miles de euros de fondos públicos, que pagamos todas e todos nós. Lembrámosles que na Comisión Informativa solicitamos documentación complementaria, precisamente para favorecer a fiscalización e o control por parte da oposición. Esa documentación, sí, señora Rego, entregouse hai un par de horas para debater hoxe, 14 de maio, ás 9 da mañá. Un prazo que non permite unha análise seria nin profunda, e máis que resolver dúbidas, o que fai é incrementalas. Presentan, por exemplo, un documento xenérico sobre a programación cultural do segundo semestre de 2025. Aquí está. 3 páxinas. Por importe de nada máis e nada menos que de 100.000 euros, sin que veña asinado por ninguén. Aquí, Departamento de Cultura segundo semestre, e non ven quen o asina, nin quen o elabora, nin absolutamente nada. Ademais, contén erros que denotan descoido. En varias partidas, os totais aproximados non coinciden cos desgloses detallados. Nalgúns casos, temos total aproximado 10.000 euros e no desglose aparece outras actividades 12.000 euros. Poden explicar isto? Despois tamén aparece aquí gastos aproximados, bandas, carpas, etc. 10.000, total aproximado 12.000. Evidentemente, aquí as contas non cadran. Os grandes xestores e os grandes números, que dirían vostedes, non? Hai, ademais, outro aspecto preocupante, porque consideramos que a limpeza e o mantemento ordinario dos espazos públicos non deberían requerir modificacións de crédito nin aprobación plenaria. Se non se fai é por falta de planificación, de execución e capacidade de xestión do goberno local. E esta situación non pode seguir sendo tapada con modificacións improvisadas, sen proxectos claros nin traballo previo. E a todo isto súmase unha cuestión fundamental. Non se nos permite votar separadamente os 12 conceptos desta modificación de crédito. Xa o fan con intención, ou se aproba todo ou non se aproba nada. Esa é a súa democracia, esa é a súa forma de xestionar os concellos. Se non teñen como reféns os cidadáns e os proveedores do concello sen pagarlles, o que fan é o contrario, poñernos a nós contra a parede e ternos a nós retenidos aquí. Oblíganos a votar en bloque a todas estas actuacións, a todas. Actuacións moi distintas e de distinta natureza, o que limita gravemente o noso dereito democrático como representantes políticos e públicos de todas e todos os nosos veciños e veciñas de Ortigueira. Esta forma de actuar dificulta a responsabilidade, impide o matiz político e busca forzar posicións que non responden ao interese da veciñanza. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois temos aquí diante a primeira modificación presupuestaria do ano. Seguro que haberá máis durante o resto do ano.
nada máis e nada menos que cerca de 1 millón de euros, dos que efectivamente sabemos que 300.000 van para o festival, 56.000 para a depuradora de Espasante, 27.000 para a cuota do Xoparque, 77.000 para o muro de San Roque, e do resto de 500.000 euros restantes prácticamente non sabemos a que se van a adicar. Pero o peor non é iso. O peor é que se hoxe sale aprobado isto, máis o que ven despois no seguinte pleno, quero decirlle aos veciños si saben canto nos vai a quedar de remanente. Ao mellor ni siquiera vostedes o saben. Porque nos van a quedar pouco máis de 600.000 euros de remanente. E a xente dirá, imposible, o alcalde acaba de decir, ademais se encarga de decilo por todos os bares aos que vai, que temos 3.489.000 euros de remanente. Claro, pero resulta que non todo o remanente está disponible. Iso é o que vostedes non contan, ao mellor non contan porque non o saben, porque cando eu lle preguntei a concelleira de Facenda canto remanente había comprometido, díxome, pois será uns 100.000 euros aproximadamente. Non sei se recorda a conversación, señora Rego. Eu dixenlle que non, que tiña que ser algo máis. Seguramente esa conversación non se lembra porque non lle interesa. Ben, pois eu lle digo, despois de darnos a documentación, que dese remanente xa está comprometido con gastos aproximadamente 1.575.000 euros. O que deixa disponible algo máis de 1.900.000, moi lonxe desos 3,5 millóns de euros dos que alardea o señor alcalde polos bares. Hoxe, ademais, traen aquí algo máis de 1.300.000, polo que a conta é fácil. 1.900.000 menos 1.300.000, 600.000. Todo isto para o resto do ano, porque estamos a mediados de maio. E se de algo estou segura é de que 600.000 euros non lles van a chegar vostedes para pagar todos os gastos que van a facer fora do presuposto. Así que xa ven os veciños que se den por enterados de que todo o que nos venderon, o que nos acaba de vender o señor alcalde no punto anterior da súa xestión económica, non é máis que fume. Ben, agora vamos ás formas nas que presentan esta modificación. Porque efectivamente presentan unha única modificación para 11 partidas diferentes, todas xuntas. Como decía o señor Xal, hai que votalas en bloque. Eu recordo unha das últimas modificacións do señor Muras como alcalde. Tratábase dunha modificación de 1.014.000 euros, pois máis ou menos como esta. Nos trouxo tamén naquel momento varios proxectos distintos e tamén se incluía unha partida para o festival, todo xunto. Estou segura de que o señor Muras se lembra de todo isto que vou contar. Recordo que todos lle pedimos, todos menos o Partido Socialista, evidentemente, lle pedimos que o trouxera por separado. Porque podía haber cousas coas que estiveramos de acordo, cousas coas que non. Recordo que vostedes e máis o noso partido votamos en contra naquel momento para que trouxeran as modificacións por separado. Tamén recordo que cando as trouxeron por separado, vostedes, señora Rego, señor Calvín, seguiron votando en contra de todo, dos proxectos e máis da partida do festival. E hubo partida para o festival do 2023 grazas ao voto de Primeiro Ortigueira, porque vostedes, como decía o señor Xal, votaron en contra. Decía vostede daquela, señor Calvín, que non nos preocupáramos que xa falara co conselleiro e que o conselleiro iba a pagar todo o festival. Unha mentira máis de tantas das que contou e de tantas das que sigue contando. E aquí estamos, 2 anos despois, con unha modificación de 989.000 euros con 11 partidas distintas, incluídos 300.000 euros para o festival. Pero esta vez atraen vostedes, os mesmos que antes protestaban, os mesmos que antes votaban en contra, os mesmos que se hoxe estiveran na oposición estarían criticando e votando en contra da súa propia proposta. E agora quero dar a nosa opinión sobre algunhas das partidas que traen esta modificación. Vamos a empezar polo festival. 300.000 euros máis 100.000 da partida do presuposto. 400.000 euros de partida presupuestaria municipal. O ano pasado nos justificaron a mesma cantidade dicindo que non nos preocupáramos porque o señor Calvín estaba negociando moitos patrocinios e que o festival ia costarlle ao Concello entre 100 e 150.000 euros. Eso nos dixo nunha comisión. O fruto do seu esforzo negociador foi un pírrico patrocinio de 2.501,07 euros da empresa ENCE. Esta é a diferencia entre os patrocinios do ano pasado e o anterior. Con todo o que se
se anunciaron no escenario principal esta empresa ENCE e con todo o que traballan no noso Concello, ben podían aumentar esa aportación. Así que eu lle pido, señor Calvín, que se esforce un pouquiño máis nas negociacións. A realidade do festival é que o ano pasado os gastos superaron os 600.000 euros e os ingresos acadaron 337.000. É dicir, os veciños do Concello de Ortigueira aportamos case 300.000 euros ao festival, a pesar de que vostede, señor Calvín, dixo e prometeu que non pasaríamos dos 100 ou 150.000. Pois xa ve, foi o doble. E moito me temo que este ano nos vai a volver a prometer o mesmo. Seguramente nos vai a volver a decir que serán 100.000 ou 150.000 euros o que nos vai a costar ao Concello. Pero seguramente tamén vamos a ter o mesmo resultado. Pero mire, xa hai 2 anos nos abstivemos para que houvese partida para o festival mentres vostedes votaban en contra. E a pesar de que nos parece moitos cartos e de que creemos que a xestión económica do festival segue sendo moi deficiente, o festival necesita de partida presupuestaria e non se nos ocurriría votar en contra como si fixeron vostedes. A partida do muro de San Roque. Pois miren, tamén nos alegramos de que por fin deixemos de pagar o aluguer das vallas e de que por fin se faiga a obra. Fáltanos o documento no que a Diputación se compromete a facer a obra e na que se pide a aportación municipal. Non sei se é que non existe este compromiso por escrito, se é que non nos lo pasaron ou non sei por que non se nos facilitou se yo pedimos na comisión. Tamén, por suposto, estamos de acordo coas obras necesarias para o mantemento da depuradora despasante e, por suposto, tamén en pagar a cuota do Xeoparque. Xeoparque, que lle recordo, do que formamos parte polos votos do Partido Socialista e de Primeiro Ortigueira. E a pesar de que vostedes, señora Rego e señor Calvín, votaron para que Ortigueira quedase fora do mesmo. E ata aquí, porque o resto das modificacións son unha incógnita. Temos un proxecto de digitalización do aparcamento da Magdalena. Ben, non nos presentan o proxecto, nos presentan unha memoria técnica onte, a última hora, unha memoria técnica que para os que non somos nin enxeñeiros nin expertos en tecnoloxías digitais costanos bastante saber para que é ese proxecto e que é o que pretenden facer con el. Tampouco tiveron a delicadeza ou o tacto de chamarnos e explicarnos ese proxecto. Nós, desde logo, pois non entendemos moi ben nin para que sirve, nin que se pretende conseguir con el. Sin embargo, o compromiso que adquirimos aquí todos, os concelleiros deste pleno ano pasado, por unanimidade, ademais, cos veciños da Magdalena, de facer unha zona de recreo no aparcamento, ese quedou esquecido. Porque non o trouxeron, porque os veciños están preguntando por el. Onde está ese proxecto? Van a ter que volver os veciños a este pleno para que vostedes presenten ese proxecto, que sí é o que eles piden e o que eles queren. Despois temos 300.000 euros entre pavimento, reparacións e estradas. Non sabemos moi ben a que se van a dedicar, non sabemos que pistas se van a mañar, non sabemos como se van a priorizar estas obras. Quedaron tamén de pasarnos algún tipo de información, non obtuvemos absolutamente nada destos 300.000. E despois tamén temos 100.000 euros para a cultura, aparte de esos 300.000 euros do festival. No desglose hai máis de 40.000 euros para o Nadal. Hai partidas para festivais, para carpas. Ademais, por suposto, do que xa tiñan asignado no presuposto. Eu penso que somos un concello con moitísimas necesidades. E esta partida, sinceramente, a nós parécenos exagerada. E, por certo, de toda esta partida para a cultura, chámanos a atención 0 euros para a Escola de Música. E despois tamén, por suposto, 100.000 euros para gastos xerais, que son o seu caixón desastre para facer o que lles parezca sin ter que dar explicacións. E chámame poderosamente a atención o que non traen a esta modificación. Vexo aquí a Concelleira de Turismo, 0 euros para turismo. Non hai proxectos para o turismo. Non teñen ningunha inversión que facer para as praias, para conseguir as bandeiras azules o ano que ven. Pero chámame aínda máis a atención que casi con 1 millón de euros para modificar as partidas presupuestarias, aos servicios sociais engádenlle exactamente 0 euros. Os expertos, aos que lles importaban as persoas, os que decían que só aprobaban o presuposto se había un 20% dedicado aos servicios sociais, acórdase, señor Calvín, se non hai un 20% como mínimo votaremos en contra. E na primeira modificación de 1 millón de euros,
Nin un 20, nin un 10, nin un 5. 0% para servicios sociais. Señor Calvín, é vostede un fraude. E saben o que significa que a principios de maio teñan que traer unha modificación de casi 1 millón de euros? Significa que teñen o presuposto esgotado. Significa que levan 2 anos sin facer un novo presuposto. Significa que levan 2 anos buscando excusas, buscando culpables para xustificar a súa ineptitude. 2 anos sin presuposto é un fracaso para calquera, pero para quen xulgaba os presupostos dos demais como nefastos, é un auténtico fiasco e un engano a todos e cada un dos veciños de Ortigueira que confiaron en vostedes. Como decía antes, son vostedes un fraude en todas as súas dimensións, tanto políticas como personais. E quero rematar a miña intervención con unha cita dunha persoa experta nas contas municipais. Vou abrir comillas. Si ten 3 millóns de euros de remanente de tesourería é porque non fixo as cousas. Pecho comillas. Isto dixo a señora Rego no pleno extraordinario do 5 de maio do 2023. Así que aplíquense a cita. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Bo día. Bueno, eu teño varias cousas que comentar. En primer lugar, pois, decir que estamos pasando por unha situación similar a unha que pasei eu das últimas, cando estaba ao mando deste Concello. Unha situación na que o pasei bastante mal en ese pleno. Non un pleno, creo que foron máis de un que houve que repetir os plenos para poder facer o festival no ano 2023 porque estivemos a puntiño por un día de non poder facer o festival. En ese caso, a vostedes, os que están agora gobernando, dáballes exactamente igual que houbera festival que non houbera festival. E iso a min, en ese momento, pareceume bastante mal, porque a min, persoalmente, ou a min como político, para querer conseguir que houbera un cambio que houbo, pois eu penso que non era necesario eso, e puxeron en risco o Festival Internacional Mundo Celta de Ortigueira no ano 2023. Faltábanos un día nada máis. Se ese día non se aproba o punto, non había festival no ano 2023, que, bueno, pois o povo quedaría sin ele, vostedes en ese momento daríalles exactamente igual, tal como vimos no pleno, que os plenos están gravados, non? Eu non son así. Entón, eu xa lles anticipo que non vamos a votar, o noso grupo non vai a votar, nin eu, nin os meus compañeros en contra deste punto. O punto vai sair adiante porque o que nos interesa é o ben para o povo, non o ben persoal, nin os logros que poidamos facer ou os paus na roda que lles podemos poñer a vostedes como me poñían vostedes a min. Despois quero lle dicir outro tema. Que haxa un remanente de 3 millóns e medio de euros, 200.000 euros máis que o ano anterior, non é tampouco unha alegría. Que sexa un remanente e era peor que non houbera nada, pois que estaría gastado de unha forma con unha boa xestión ou con unha mala xestión, pero un remanente de 3 millóns e medio de euros quere dicir algo, non? Para empezar, ese remanente non é digamos que non é un éxito deste último exercicio. É un remanente que se foi acumulando nos anos anteriores. Nosotros tamén temos anos que cerramos o exercicio cun remanente de 3.200.000 euros. E non pasou nada, non? Que é o problema do remanente? O remanente, pois é o aforro que temos. Entón, agora nosotros vamos a coller, para que todo o mundo nos entenda, vamos a coller casi 1 millón de euros, 979.000 euros dese aforro que fomos tendo por non gastarlo nas partidas ás que estaban asinadas e metemos ao presupuesto. Que quere dicir isto? Pois quere dicir o que vos digo moitas veces, que o presuposto do Concello non é suficiente, non chega. 6.300.000 euros que temos de presupuesto de ingresos para o Concello de Ortigueira non é suficiente para atender os gastos que temos. Eso xa o dixen noutras ocasións, que o presuposto do Concello de Ortigueira que lle falta 1 millón de euros máis. 800.000, entre 800.000 e 1 millón de euros de ingresos a maiores. E non temos forma de sacalos. Ahora mismo non temos forma de sacalos.
se non buscamos outros recursos, se non temos recursos, como lles dixe no seu momento, dos montes, os montes desconsorciáronse en este Concello durante o meu mandato, durante o noso mandato, quedaron desconsorciados, non se fixo, que eu sepa, non se fixo nada máis, non se deron pasos adiante para poder sacar ese millón de euros que nos fan falta para atender os gastos do Concello de Ortigueira. E non temos outro sitio onde sacalos, porque a outra forma sería subir impostos. E os veciños, impostos, tasas, tributos, e os veciños xa temos os impostos ao máximo. Nin eu os quería subir, nin vostedes supoño que os queiran subir tampouco, porque a carga fiscal que temos no Concello de Ortigueira é das máis elevadas, tanto a nivel de imposto de construción, instalacións e obras, que calquer persoa que queire facer unha obra ten que pagar o 4% do presupuesto que presente ou que se lle mire, como de rodajes, como de IBIs, de contribución, como de todo. Entonces, o veciño non podemos exprimir máis, non? Logo temos que buscar a maneira de sacar ese millón de euros que nos fai falta, que é o que traen hoxe ao pleno, en este punto. Non? Esta situación que temos é a mesma que tuve no seu momento. Cando cerramos o exercicio, cando foi o pleno de investidura, nosotros deixamos uns cartos en tesorería, 2.800.000 en tesorería, e deixamos tamén un remanente. E vostedes en ese momento, xa no mes de agosto, decían que a situación económica do Concello que era máis que desastrosa, que non deixáramos diñeiro, nin quero recordar que nin para un bolígrafo, non? Cando en realidad agora vense a demostrar que a situación que tiñemos nosotros non era tan desastrosa, a situación económica era a que se podía facer en ese momento. Recordemos que do plan de axuste salimos en xuño do ano 2022, hasta aí pois tuvemos que estar amarrados a ese plan de axuste de 10 anos, ocasionado polo goberno do Partido Popular no seu momento, non por nosotros. E deixamos as contas bastante saneadas para que vostedes despois puideran, non digo disfrutar, pero puideran seguir desenrolando a xestión municipal en beneficio de todos os veciños e veciñas, do cal eu me sinto orgulloso. Todo o que se poida facer no Concello para beneficio de todos, para min é positivo. Eu, pola miña parte, pola parte dos meus compañeiros, sempre estaremos a favor de que o Concello vaya para adiante, non para atrás, como me pasaba a min con vostedes. Quero comentarles algunha cousa. No tema da depuradora despasante, xa se fixeran obras no seu momento, agora hai que facer unha obra de reparación importante. Hai algo que non escoitei por aí, que se mirara no seu momento, que é o sistema de evaporación de agua nos lodos, para que o transporte de material pois saíse máis barato. Quedouse no seu momento de facer un estudio sobre ese tema, e o que lles pido que se en algún momento teñan ocasión de preguntar cos técnicos, que temos aquí algún técnico no Concello, como se podría facer este secado de lodos para que o transporte, en vez de ser agua e lodos, que fora polvo en seco, pois eu creo que sería importante que con isto que conseguiríamos aforrar cartos na xestión da depuradora de despasante. No tema do aparcamento da Madalena, a mí me parece ben o tema da digitalización, a ordenación, digitalización e ordenación dos aparcamentos e información de que aí existe un aparcamento no barrio da Madalena que é público e que sirve pois para desconxestionar o aparcamento que hai na Alameda en determinadas ocasións, ou que a xente non nos aparque encima das aceras do Ortigueira, no medio do casco urbán, porque aí hai un sitio onde poder aparcar tranquilamente, aínda que non é demasiado cómodo, pois pola pendiente que ten, sobre todo para as persoas maiores e todo eso, non? Logo, pois eso, hai que intentar, pois, informar e xestionalo da mellor forma posible. O que si non me parece ben é que non se fixera o que estaba previsto, porque aquí no pleno aprobouse, primeiro saleu co voto en contra, precisamente de Boso, do goberno que está agora. Despois conseguiu sacarse adiante o tema do local que se pretendía facer ali na Madalena, a petición dos veciños. Xa podría estar feito hai moito tempo.
se nosotros seguiríamos gobernando, ese local ahora mismo estaría xa feito sin ningún tipo de duda, non? Eles están pedindo que se faiga porque o necesitan, porque non teñen un sitio donde ubicarse, donde xuntarse, e, bueno, pois é o que nos pediron, e nosotros tiñamos os cartos aí, tamén en remanente, en aforro, para poder facer ese aparcamento, o cal, cando poidan, eu pídolles que lle den adiante a este proxecto, non? Isto está parado, quedou aí sin facerse, pasa o mesmo que con outras cousas. As aceras que van ao porto de Espasante dende o núcleo urbano poderían estar feitas. Comigo xa estarían feitas, porque xa estaba o proxecto feito, entregado. A Ponte do Souto tamén vos quedou sin facer, quedaba o proxecto feito aí. E moitas cousas que foron quedando, que non sei por qué, non sei se é porque proveñen do goberno anterior, entón agora, como é un goberno novo, pois non vos interesa sacalas, cousa que é unha tontería, porque eu agradecería que esas obras que quedaron previstas que se sacaran adiante, porque son, ao fin e ao cabo, petición dos veciños, non? Claro, todas esas obras que xa, esas e máis moitas pistas no Concello do ano 2021, 22 e 23 que están sin executar, que tiñen moitos permisos xa conseguidos, agora hai que renovalos, algún caducaría, e ben sabemos, algunhas administracións, pois como é DIF ou como é Patrimonio, ben sabemos o que tarda en darnos as autorizacións, non? Entón, eu non sei por que eso se parou, non hai motivo ningún para que se pararan todas esas obras, non? En canto ao Muro de San Roque, é normal, nosotros temos que facer unha aportación por parte do Concello para que a Diputación nos dé unha cantidad de cartos moi importante para poder acometer esa obra. Eu fui consultado no seu momento desta obra por parte da Diputación, e a miña resposta foi, tal como lles dixen, e a nivel particular, e creo que tamén aquí en pleno, que ao Concello de Ortigueira por parte da Diputación que se lle dera todo o posible, todo o que puideran dar que non lo deran, sea para unha obra como esta, que requiere unha subvención nominativa particular, como para o Festival Internacional Mundo Celta, que nos deran todo o que nos puideran dar, porque no Concello de Ortigueira pois necesitábamos toda a axuda posible. Eu tamén, señor alcalde, tamén lle digo, se por parte da Diputación pois fan este tipo de aportacións, pois tamén por parte da Xunta de Galicia pois tamén pídalles que nos axuden o máximo posible, porque vostede ten máis posibilidades que a min para pedir estes cartos, non? Pero, bueno, eu, se están nas miñas mans en algún momento pedir que nos manden diñeiro para Ortigueira, eu pedirei diñeiro para Ortigueira, goberne quen goberne. Igual que se gobernara eu. E, bueno, que me preocupa aquí? Bueno, preocúpame que nos queda pouco aforro. Eu sei que é necesario botar man deste diñeiro de remanente para poder afrontar estes gastos que temos agora por diante, que son necesarios, que sabemos que falta diñeiro no presupuesto e que non o temos para facer isto, pero claro, o remanente e o aforro acábase. Logo, cando non teñamos máis aforro, onde vamos a tirar? Ese é o problema que podemos ter, porque nós este ano sí que acumulamos este remanente de 3,5 millóns de euros, pero para o ano, se se acumula outra vez o remanente, quere dicir que determinadas partidas que había previstas e inversións que había que facer no Concello de Ortigueira, pois non se fan, entón ao non facerse, ese diñeiro que estaba na cesta desas partidas dentro do presuposto pasa ao aforro. Ese é o que teñen que entender os veciños e veciñas, non? Co cal, bueno, despois de dispoñer todo o que temos, se nos quedan 600, 700 mil euros de aforro, como non busquemos a forma de conseguir máis diñeiro, pois en determinadas cousas vamos a ter problemas. Entonces, ou reducimos gasto ou aumentamos ingresos. É o que nos queda por facer. Isto é moi sinxelo. Hai partidas en estes 979.000 euros que vamos a incorporar agora ao remanente. Hai partidas que son moi claras, que igual que o Muro de San Roque, 77.000 euros, ou a depuradora de Espasante, pois as cantidades que están nos informes, que proveñen de algún tipo de
de informe técnico e algunha memoria valorada do que nos vai costar esa actuación, hai outras que quedan moi abertas, non? Que eu entendo, porque estive aquí 8 anos gobernando, entendo o tema de non poder definir o céntimo en que se van a gastar ao mellor os 100.000 euros en reparación de pistas, porque, bueno, hai moitas pistas no Concello de Ortigueira que necesitan reparación, rebacheos e moitas cousas, non? Entón é moi difícil pois poder decir, vos vou meter aquí 30.000 en esta pista, 40 nesta, 50 nesta, iso é moi difícil, non? O mellor é máis fácil cando estamos falando de inversión, entonces aí sí que ten que haber pois un plan, como o que tiña eu, para aglomerar as pistas do Concello de Ortigueira, non? Eu, como comentei en algunha ocasión, a min faltábame 4 anos, estes 4 anos que están vostedes gobernando, para acabar de aglomerar as pistas de todos os lugares do Concello de Ortigueira. En outros 4 anos máis quedarían conexionadas todas esas pistas, non? Agora que vexo, ou que sinto, que levamos 2 anos de retraso en este plan. Hai moitas pistas que quedaron paradas, esas pistas que se iban xa pois a aglomerar, tales como as de entorno da iglesia de Cuíña, varias, bueno, en Cuíña, tamén a que vai desde Cancelo a Luía. Todas as pistas poderían estar xa aglomeradas e evitábamos gastar nelas, non? A pista do Plantío, que ven por aí en algún sitio, donde están os apartamentos rurais do Plantío, esa pista estaba prevista para aglomerar en Quente. E agora, pois, ao mellor hai que facer unha actuación intermedia, que o vexo ben, que no verán, pois, esa pista ten que estar transitable para os clientes que vai ter este establecimiento, igual que de Penaquente e outras, pero iso puido estar aglomerado e non se fixo. Bueno, todas estas que hai do ano 2021, 22 e 23 proceden do noso mandato, do goberno anterior. Logo non, logo as que hai do ano 2024 xa son do voso goberno, non? Que tamén, cando se poidan facer e sacar adiante, pois é moi importante para beneficio de todos os veciños, non? Quedan moitísimas máis pistas todavía por sacar, non? E, bueno, eu en este punto non quero decir nada máis, simplemente lles digo que me molesta, porque aquilo que se fixo, que dixen eu no seu momento, que había que facer, e que en ese momento se votou en contra, eu ora, se seguira, se fora, pois como son vostedes, eu teria que votar agora en contra tamén. Pero a quen prexudico? Prexudico o Concello. Como prexudicaban vostedes en ese momento o Concello, e agora están representando o goberno do Concello. Esas cousas eu que lles digo é que agora que están dentro, que saben como é, que reflexionen e que vexan que o que eu estaba facendo en ese momento era totalmente lóxico e o que había que facer era traballar en corporación todos os partidos e co sentimento dun beneficio común para todos. Eso é o que hai que facer e o que temos que facer de agora en adiante agora que saben o que é. Isto é o que é. Bueno, por a miña parte nada máis, señor alcalde. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora... Sí, gracias, señor alcalde. Buenos días. En primer lugar, me voy a referir a un comentario que hizo el señor Xal, ¿no?, intentando decir que estábamos haciendo un decreto que ellos suelen hacer con sus socios en Madrid, que es el decreto BUS, que meten todo junto. Nosotros, nuestra intención no es esa. Con respecto al presupuesto del Departamento de Cultura, en ello incluimos cultura, educación y sanidad. Todo lo tenemos muy especificado y se explicará y demostrará cada uno de los gastos que se hagan. También le tengo que decir a la señora Franco que en la Escuela de Música se han invertido 10.000 euros ahora en la compra de instrumentos. Y si el deseo de todos ustedes es que no haya cultura, pues me lo dicen, se lo comunicamos al pueblo, me permitirá que traiga la Sinfónica de Berlín y que interpretemos una marcha fúnebre. Muy bien. Y quiero darle las gracias por su valoración a nivel personal. El conocimiento de todos nosotros no es un conocimiento íntimo, pero su valoración se la agradezco y tengo que decirle
que esta valoración con respecto a ustedes es recíproca. Muy bien. Y con respecto a este punto, leídos los objetivos del gasto y la memoria de la alcaldía que se adjunta en el expediente, son gastos que creemos que no pueden demorarse hasta el ejercicio siguiente y que además, por lo que he leído, cumplen todos los requisitos exigidos en los artículos correspondientes y creemos necesaria su realización. Gracias. Muchas gracias. Sí? Podo facer por alusión? Sí, facemos outra volta, se queredes. Teño varias cousas que comentar así en global, ¿no? Por parte do Xeoparque, señor Sal, nosotros cando votamos en contra do Xeoparque era porque había uns informes e non había consignación presupuestaria e había uns informes desfavorables de intervención e de secretaría. Quero recordar, señora Franco, que primeiro Ortigueira votou en contra do Xeoparque. É máis, os seus argumentos, sí, está grabado, non día a cabeza, está grabado. É máis, está aí escrito e está antes da súa toma de posesión o seu antecesor, pois manifestaba o seu rexeitamento hacia o Xeoparque. As súas palabras era que era un chiringuito. Por iso non había nin consignación presupuestaria e fomos desde €1 que nos costou no ano, creo recordar, bueno, non sei agora que ano era, 91 debeu ser, pasamos a €5 por habitante, o que fai 27.090 €, que estos están consignados na Concellería de Turismo, señora Franco. Usted como economista ou, bueno, empresariales sabrá que se dotamos esa partida, turismo ten 27.000 € máis. Con referente á información que vos faciliteis, non foi horas antes, foi ontes, creo que a información que eu lle mandei, non se ría, señor Sal, como me di vostede, creo que a información que lles eu manifestei non fai falta ser nin ingeniero, nin ser licenciado, vale? E con respecto a se tiñen algunha dúbida, creo que teñen o teléfono de todos os concelleiros e somos bastante accesibles á hora de collelo. Por lo tanto, entendimos que non había ningún tipo de dúbida ao respecto. Con referente ao muro de San Roque, xa lle lo enviamos o expediente. Enviamos o expediente, hai un expediente aberto en Diputación e hai a consignación presupuestaria. Con separar as partidas presupuestarias xa o explicamos en comisión informativa. Usted non estaba, señora Franco, pero podería informar o señor Breijo. Por referente ao Festival do Mundo Celta, vostedes viron o decreto do 6/2 do 2025, no que si só houve un patrocinador novo, pero incrementaronse as partidas das administracións públicas, con tal que 229.105,27 foi o que lle costou ao Concello de Ortigueira. Si, señora Franco, faiga a cuenta que ten aquí o decreto. Iso foi o que lle costou o Festival Celta. E agora incrementase e son 5 días este ano, señor Sal, por motivo do aniversario da escola. Sigo. Eu creo que non estamos aquí tampouco para aforrar. E eu creo que se temos un remanente de tesorería, non despilfarrar, como é o que estamos facendo, e volvo a reiterar, non estamos para aforrar. Aquí tamén había un aforro, señora Franco, cando usted empezou, cando foi vostede concelleira, e eu creo que hai que retomalo, xa que vostede volveu á política, para recordarlle como foi a súa gestión estando gobernando. Tanto que fala, vostede decía no pleno de setembro que íbamos a estar en números roxos, como ben dixo o alcalde. E ademais dicía, non é que o digamos nosotros, é que o dio o informe de intervención, non? E nosotros que lle dixemos, eu precisamente dixenlle que había que esperar ao cierre do exercicio para saber o resultado. Pero vostedes non fixeron caso tampouco. E é máis, mire, unha vez implantadas as 3 reglas fiscais, despois de ser anuladas polo COVID, que iso tuvo a
bueno, esa, digamos, manga ancha o anterior goberno para poder gastar no que quixera porque non a sabía que cumplir, pois podemos decir que o Concello de Ortigueira cumple a estabilidade presupuestaria. É dicir, que temos máis ingresos que gastos. Por moito que a vostede non lle gusta, cumplimos ca regla de gasto. E o que non cumplimos é o período medio de pago, que son 54 días, en vez de 30. E sabe por que non cumplimos? Porque votaron en contra 2 veces dos reconoecimientos extrajudiciales, habendo partida presupuestaria para iso. Por iso non se cumple o período medio de pago, que está moi lonxe daqueles 100 e pico días que tiña vostede cando era concelleira de Facenda. Está moi lonxe, porque lle quero recordar, claro, vostede ao mellor non sabe que é un remanente positivo de tesorería, por iso está aínda cos números roxos que tiña vostede cando era concelleira no ano 2005, que tiña menos 530.212, non? E despois, por iso, ao mellor aínda está con ese color nas súas retinas. Con referente ao aparcamiento da Madalena, teñolle que dicir que foi licitado 2 veces e quedou deserto. Modificouse o presuposto, o proxecto, e están en comunicación cos veciños e vaise facer como desean os veciños, co cual a digitalización da Madalena é un incremento máis a actuacións que se van facer nese barrio. Di vostede que se hai que facer modificacións é porque o presuposto está agotado. Non, señora Franco, non está esgotado. É que hai que dotar partidas porque están sin elas e hai outras partidas que están con partida presupuestaria. Creo que non me queda moito máis. Só dicirlle unha cousa, señora Franco, e escoíteme ben, que estou mirando aos ollos. Mire, non lle consinto que diga que son un fraude. Políticamente pode ser. Personalmente non lle consinto a vostede que me diga que son un fraude personalmente. Despois, iso con referente, a min gustaríame recordar que sí que é verdad que cerramos con un remanente de tesorería, como xa recordou o alcalde, e a min gustaríame recordar que estes datos son froito do traballo feito por Monti e que nosotros desde as distintas concellerías aprendimos a xestionalos gracias a él. E que este remanente de tesorería será utilizado para mellorar as necesidades dos veciños e veciñas do Concello de Ortigueira facendo hincapé nos servicios básicos. Con referente ás pistas, e xa remato, sacarnos a licitación todas as que estaban pendientes. Acabamos de licitar agora as do ano 2023, que é a que ven do apartamentos do plantío. Esa hai que facer unha acometida de tubos, co cual hai que incrementar. Por iso van eses 100.000 euros tamén para iso, que non se tiña contemplado no proxecto. E agora xa se están iniciando as pistas do ano 2024, co cual levábase un retraso xunto ca estabilización dos traballadores. Creo que se están, non vamos o rápido que nos gustaría ir, pero creo que se están facendo as cousas. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xial. Vale, moitas grazas. Bueno, dicía Daniel Alfonso Castelao que un galego cando dorme soña en galego. Eu como ortegano, e supoño que todos os meus veciños e veciñas como orteganos, cando soñamos cunha ortiga onde gobernar significa cuidar. Cuidar as contas, cuidar os servizos, cuidar as persoas e cuidar a democracia. Eu, cando os vexo no goberno, máis que soñar, teño pesadelos. Pero, bueno, entendemos tamén que vostedes queiran sacar peito polos datos económicos, pero xa que apelan a iso, fagámoslo con rigor e con detalle, porque se algo demostra a documentación oficial é que non estamos ante un exemplo de boa xestión, senón ante un caso evidente de oportunidades desaproveitadas. Primeiro, fala moito do remanente, un remanente total de 2024, que hoxe din 3,5 millóns, bueno, casi 3,5 millóns, nos medios nos medios de comunicación din que casi 4 millóns, noutro sitio din 2 millóns, noutro sitio 1,9 millóns. Eu pregúntome se realmente saben vostedes cal é a cifra coa que se manexan, porque dependendo de onde se lea a súa entrevista, pois din un número ou din outro, entón aclárense un pouquiño. Pero, bueno, con case medio millón disponible para gastos xerais.
parece ser que hai unha débeda viva de 0 euros, é dicir, un concello sen cargas, con capacidade para actuar, pero non se actuou como se debía. Non sei, vamos a poñer 2 millóns de euros dos que falan vostedes, para investimentos reais, só se executaron case 1 millón. Quedou máis da metade sen utilizar. Agora, en 2025, segundo o último informe de intervención, están incorporando centos de miles de euros en remanentes de crédito comprometidos. Isto tradúcese da seguinte forma: investimentos que tampouco se fixeron no tempo previsto e que agora se intentan recuperar de calquera maneira, ás presas e correndo. E todo isto, mentres máis ou menos 1,15 millóns de euros figuran como saldos de dubidoso cobro, sin que saibamos cal é a estrategia para recuperalos. Eses son algúns dos datos dos que non falan, pero non lles interesan. Este goberno dirá, como sempre di, que a principio eran só levamos 2 meses, só levamos 6 meses, só levamos 1 ano, só levamos 2 anos, dentro de ano que ven sea só levamos 3 anos, o ano que ven dirán só levamos 4 anos. Pero bueno, agora dirán que só levan 2 anos. Pero que leva realmente é 2 anos sen executar ben o que ten. Sen plan claro para os fondos comprometidos e coas parroquias, as infraestructuras e os servizos básicos agardando a que actúen dunha vez. E a ciudadanía pregúntase, se hai cartos, por que seguen as beirarúas sen arranxar? Por que seguen sucias? Por que non se arranxan as infraestructuras en mal estado? Por que, señor Calvín? Por que? Se hai superávit, por que se lles di ás asociacións, os clubes e as organizacións que non hai recursos, que non hai cartos? Se hai tanto superávit, onde están os cartos para todas esas asociacións que llos pide para poder facer actividades? Onde están, se hai tanto superávit? Pero, bueno, señor alcalde, este é o problema de fondo. Acumulan fondos, pero non transforman Ortigueira. E o peor é que nos intentan convencer de que iso é un mérito. Non o é. Non o é en absoluto. A súa xestión é nefasta. Os informes non minten, os datos son públicos e o que revelan non é éxito, senón parálise. Ortigueira necesita investimentos reais, execución eficaz e planificación estratégica, non só informes con saldos positivos. Por lo tanto, deixen de justificarse con que teñen os números preciosos, con que levan só os meses ou os anos que sexan, e explíquenlle ás persoas por que en 2 anos, con esta marxa económica, non se ven cambios reais na vida da veciñanza. Por que se o remanente segue a medrar, pero os problemas tamén? Entón, algo non están facendo ben. Pero, bueno, volvendo ao da modificación de crédito, nós consideramos que moitas destas actuacións son urxentes e necesarias, e non seremos nós os que voten en contra, por moito que o intenten vender. Porque, señora Rego, vostede falaba de que o seu parque tiña un informe desfavorável. Moi ben, votaron en contra. Claro, cando están vostedes na oposición e hai informes desfavoráveis, pois claro, podese votar en contra. En cambio, a súa coherencia é que cando estaba no goberno e tiñan informes desfavoráveis de intervención e de secretaría, pedían ya a oposición que votasen a favor. Esa é a súa coherencia. Ten doble personalidade, unha cando está na oposición e outra cando goberna. Moi interesante. Tamén falan vostedes do festival. No festival, señora Rego, estive mirando outro día un pleno e dicía que todos eses cartos que o Concello de Ortigueira investia no festival que se podían investir pois, en servizos sociais, en cuidar as persoas e moitísimas cousas, tiña moitísimas ideas. O curioso é que cando chega ao goberno e forma parte del, fai o mesmo que o que criticaba. Esa é a súa coherencia. Nós preguntámoslle se se pode aclarar se realmente hai un informe desfavorable, votase en contra, e se é favorable, pois votarase a favor. Non? Ou o que faría vostede? Pero, bueno, despois tamén facía unha referencia, deixame acabar de falar. É que se me interrompen, e despois aclararlle que non minta a xente, porque eu, cando estaba vostede falando, non me río. Eu, normalmente, e nunca, de ningún dos 13 concelleiros e concelleiras que estamos aquí, cando falan, eu creo que sempre respetei a todos. Nunca me rin de ninguén, nin interrompín a ninguén. En cambio, vostede está se rindo continuamente de todos e de todas, está interrompindo continuamente ao señor Muras e a señora Franco e incluso o acaba de facer comigo. Aprenda un pouco de modais que estamos representando a todos os veciños e veciñas de Ortigueira. E non estamos na barra dun bar. Volvendo
o anterior, o da modificación de crédito. Nós imos votar abstención, porque estamos a favor de moitas das modificacións que traen aquí, pero de outras moitas, xa o comentamos anteriormente, temos moitísimas dúbidas. Sí que presentaron os documentos fai unhas horas, porque se os mandan ás 3:00 da tarde do día anterior, tendo un pleno ás 9 da mañá, vostede pode contar horas, non pode contar días. De feito, de 3 da tarde a 9 da mañá son horas, non son días. Despois, na comisión, si nos podemos chamar ao concelleiro, señor Ponce, para que nos explique os proxectos. O normal sería que desde o goberno se facilitase a documentación. De feito, eu solicitei documentación que ainda non se me entregou. Envióseme un correo e iso non é un medio oficial. Os medios oficiais son os expedientes que están en Gestiona, os que temos acceso e nos que se pode comprobar. Vostede pode mandar un documento e pode ser verdadeiro ou falso, ou podeme contar aí a conta de Carapuchiña Vermella se quere. Pero os documentos oficiais súbense á sede electrónica. E vostedes iso non o fan. Vostedes mandan un correo, mandan documentos sen asinar, non din quen elabora esos documentos, non hai unha firma oficial, nin nada. Entón, nós o que sí que imos solicitar é que a partir de agora se entregue a documentación en tempo e en forma, que se respete o dereito da corporación a participar con transparencia nas decisións que se toman, que se planifique con tempo e non se improvisen millóns de euros a última hora e que, como xa confirmou a intervención, se agrupen os gastos por temas para garantir que se poida votar con criterio e responsabilidade. Porque na Comisión Económica díxosenos a todos e a todas que estamos aí presentes que estas modificacións sí se podían presentar por separado, pero que non se facía porque políticamente sí que era viable, pero que por vía administrativa que non era tan viable porque era traballo. Entón, aí pois quedan bastante retratados os señores do goberno. Parece ser que traballar non lles gusta moito. Pois niso estaremos sempre, desde o BNG, propoñendo, fiscalizando e defendendo. E vostede, señora Rego, agora mesmo acabase de rir. Entón, acabo de dicir justamente que, por favor, se comportase nun pleno municipal con respeto cara aos concelleiros e concelleiras que representamos a nosa vicinanza e sigue sin facelo. Moitas grazas e bo día. Moitas gracias, señor Marcuxal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias. Bueno, creo, señora Rego, que lle falla o subconsciente, porque aquí ninguén votou en contra do Xeoparque, ni siquiera vostedes. Nos abstivemos na primeira votación, igual que o fixeron vostedes. Quero recordar que o Xeoparque necesitaba de maioría absoluta, e se ningún da oposición votaba a favor, non formaríamos parte do Xeoparque. Efectivamente, na primeira votación nos abstivemos porque había un informe, pero na segunda votación o que se fixo foi cambiar os acordos dos estatutos para que o Concello de Ortigueira non pagase cuota ata que salíramos do plan de axuste, que era o problema do informe. En esa ocasión, despois de ese cambio, primeiro Ortigueira votou a favor do Xeoparque e vostedes seguiron absténdose para que Ortigueira non formase parte do Xeoparque. Entón, dixo vostede que vostede votara en contra. Non. Vostede tampouco votou en contra, o que pasa que o subconsciente lle falla e vostede quería votar en contra para non formar parte do Xeoparque. Esa é a realidade. Do festival, señora Rego, que traen facturas no seguinte punto, neste recoñecemento, hai facturas do festival. Entón, a justificación que fai o 6 de febreiro non vale, porque teñen facturas despois. Entón, faiga ben as contas. Se verá como lle sale máis ou menos o que eu lle digo, aproximadamente os 300.000 euros. E mire, outra cousa, sabe por que non estamos en números vermellos? Fíxese. Eu non son experta, nin son economista. Pero mire, liquidación do 2024, superávit 159.000 euros. Proxecto da Madalena que non fixeron o ano pasado con cargo remanente, unhos 60.000, quero recordar, non teño a cifra aquí. Licitación da piscina, que tampouco se fixo ano pasado, cerca de 200.000. Fíxese. O superávit era 159.000. Si chegan a facer o que acordamos aquí neste pleno, que son 260.000, máis o resto das cousas que non se fixeron de remanente, que non as teño aquí, xa salen os números vermellos. Fíxese que fácil é. Di vostede que votamos en contra de os recoñecementos extrajudiciais. Ningún.
Rétolle a que busque un só recoñecemento extrajudicial de crédito ao que este partido votase en contra. Non o hai. Si o hai de vostedes cando estiveron na oposición. Noso non o hai. E reto a próxima vez que volva a decir que votamos en contra, traiga máis probas. Non vale decilo mentindo, que é o que está facendo. Non votamos en contra de ningún recoñecemento extrajudicial. O proxecto da Madalena, da digitalización, non nos explicaron nada. Son 30.000 euros. Din aquí que é para sinalizar un aparcamento. Home, 30.000 euros para facer unha sinalización dun aparcamento a min pareceme unha barbaridade. Eu entendo que haberá algo máis. Non sei o que é. Non sei se é que se van a señalar as plazas, non o sei. En todo caso, penso que hai cousas bastante máis importantes que a digitalización dun parking que non sei as plazas que ten. Pero penso que hai cousas bastante máis importantes nas que invertir os cartos que neste proxecto, pareceme a min. E despois, quero retirar, porque vexo que o malinterpretaron e lles pareceu mal e non era a miña intención, quero retirar o do fraude personal, da dimensión personal, porque non entenderon. Entón, quero retiralo do que dixen antes, pero sigo mantendo que son vostedes un fraude político. Retiro o de personal porque non era a miña intención ofendelos, e parece que se ofenderon e non era a miña intención. Moitas gracias. A palabra ao señor Penabad Mudas. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, simplemente aclarar, ainda que agora últimamente aclarou a señora Franco, o tema do xeoparque, o problema do xeoparque non era outro que o plan de axuste ao que estábamos sometidos. Eu creo que a intención do goberno estaba moi clara, a intención de toda a corporación entendo que tamén, porque sabíamos que o xeoparque que era algo moi bon para o Concello de Ortigueira, e unido a outros concellos, aos 6 concellos máis restantes. Logo, eu creo que eso teñámoslo claro todo desde o principio. Cal era o problema? O problema era que había uns informes desfavorables porque, mentre estaba no plan de axuste, nosotros non podíamos formar parte do xeoparque, non? E aquí hoxe temos que agradecerlle ao resto de alcaldes e a alcaldesa en ese momento, non estaba Cariño, que agora hai outra unha alcaldesa máis en Cariño, pero a paciencia que tiveron e a xenerosidade que tiveron para esperar por nós, porque nosotros non podíamos formar parte desto, e tampouco, bueno, non estábamos pagando a cuota que nos pertenecía a pagar. O normal, nunha situación dese caso, é que quedásemos fora, non? A min sempre me tenderon a man para axudarnos en todo o posible para que, cando pudiéramos pagar, que pagáramos a cuota que tiñamos pendiente e, a partir de aí, poder formar parte do xeoparque todos. Ojalá formara parte tamén do xeoparque Concello de Mañón. No seu momento, eu falei co anterior alcalde, con don Alfonso en paz descanse, para que entrase dentro do xeoparque. El en ese momento non entendeu e despois, un pouquiño máis tarde, cando si entendeu que era unha cousa moi boa para o Concello de Mañón e Ortigueira, pois xa non puido entrar, era demasiado tarde. Pero, bueno, houbera sido unha cousa moi boa para Mañón e para Ortigueira tamén, que quedaríamos aí no medio. Despois, señora Orrega, eu quero dicirlle algo. Eu nunca tuve manga ancha para gastar cartos en este Concello. Nin este Concello, nin ningún tipo de organismo público ou privado onde eu estiven. Nunca houve manga ancha en este Concello para gastar o que non tiñamos que gastar e o que fora necesario. Podemos facer algún tipo de actuación ou inversións onde nos podemos ao mellor equivocar. Iso, pois, sí, podemos cometer en 8 anos, podemos cometer algún tipo de error, pero nunca ca intención de gastar un diñeiro que tiñamos aí e que non nos doía, non? A parte, é moi fácil. Cando vostede fala de gastar de manga ancha e usar remanente, nosotros, para poder usar e utilizar ese remanente, tiñamos que contar co seu voto. Senón non podíamos facer uso de remanente. Logo, se se fixo algo de manga ancha, pois, en todo caso, será culpable usted igual que nosotros. Pero xa lle digo que non é culpable nin vostede, nin o resto de compañeros de corporación, nin nosotros, porque no meu mandato non houve ningún tipo de gasto en este sentido. Bueno, despois volvemos ao tema do aparcamento do local da Madalena. Como saben,
polo menos é o que teño entendido, se queda deserto 2 veces, pois sempre teñen a posibilidad de licitalo directamente. Seguro que había algunha empresa que o podería facer, algunha empresa local, seguro que non entrou no proceso de licitación porque non están ao mellor acostumados a presentar ese tipo de documentación, todas, un montón de documentación para entrar nun proceso de licitación, pero sí estarían interesados nunha adxudicación directa. Poido facer sin problema. Pero, aparte deso, eu digo que o proxecto este, que se lle pagou, está redactado por unha arquitecta que ten un negocio aquí local, pagouse o proxecto, solicitaron os permisos a FEBE, porque pasa a vía do tren cerca, máis a Patrimonio, porque entra dentro da zona de afección da Capilla da Madalena. Era un proxecto que tiña todas as autorizacións urbanísticas e eso, que ten, esa zona ten o seu. Aí temos un suelo, que é un aparcamento, que ten 80 plazas, creo, pero é un suelo con ese uso, con uso de equipamiento, como se diga, urbanísticamente, pero ten uso de aparcamento, non ten uso de suelo para facer aí unha cousa que non se pode facer. Co cal eu que lles recordo xe que teñan moito cuidado co seguinte proxecto que dicen que están redactando, porque ten que cumplir todas estas cousas. Non porque nosotros veñamos aquí e lle votemos en contra un proxecto distinto ao que nosotros tiñamos feito pagado. Se vostedes consideran que ese proxecto que non lles gusta, pois está no seu dereito de facer outro proxecto e redactar outro proxecto. Eu aí non digo nada. Digo que ese proxecto ten que cumplir con esas normas urbanísticas que nos exixe a legislación. E iso supoño que o Departamento de Urbanismo lle lo vai a decir nos seus informes. Despois, como ven nestes informes, con isto non quero dicir nada porque xa se falou moito deste tema, igual que no meu informe parecía que a deuda viva do Concello de Ortigueira era 0, vostedes ven que no informe que lle redactan agora intervención e tesorería na súa parte, que volven a dicir o mismo, que a deuda viva do Concello de Ortigueira é 0, do cal nos temos que alegrar todos. Ese é o que lle quero dicir. E o CAI en Diputación, que vostedes consideraban deuda no seu momento, xa ven como se solucionan. A Diputación aportalles unha cantidad a maiores que outros concellos para que vayan liquidando esa cantidad que hai aí que se utilizou para pagar aquel préstamo do Banco Sabadell tan grande que nos traía lastrado en intereses. Pensen vostedes como sería ahora a situación do Concello se nosotros en ese momento, ano 2016-17, non chegamos a cancelar eses préstamos e seguimos tendo cada 3 meses esas cantidades, creo que recordar que eran sobre 180.000 euros cada 3 meses, non sei, mellor a señora Rego recórdase, cada 3 meses que había que liquidar de intereses ao banco por ese préstamo que tiñamos aí. Un deles, que había 6 préstamos en ese momento. A situación nosa no mandato, sobre todo os primeiros 4 anos e dos 4 primeiros, os 2 primeiros foron bastante difíciles. Se vostedes o ven difícil agora, como verían ese momento? Pero dai salimos, gracias a todos, non sola, a toda a corporación, e agora pois temos luz e adiante e a facer as cousas ben. Nada máis, señor alcalde. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartelli. Muchas gracias. No voy a redundar más sobre todo esto ya que se ha dicho. Lo que sí quiero decir es que sentimos muchísimo ser causa de problemas psicológicos en nuestros compañeros que tengan pesadillas. Sabemos que son muy desagradables, es conveniente tratarlas y aconsejamos que se tranquilicen. Ya irán viendo los resultados poco a poco. Con respecto a la señora Franco, aceptamos sus disculpas, señora Franco, pero la comprensión de sus palabras fue muy clara. Gracias. Muchas gracias. Simplemente para acabar o punto, comentar varias cuestións. O tema é bastante claro, o remanente despois de isto que traemos hoxe
o teñen aí, o poden calcular, eu non sei de onde fai vostede os seus cálculos, señor Franco, pero o que realmente queda despois é 2.228.777,64 euros, que é o que me pasa o informe de intervención ahora mismo. Por lo tanto, vostede, como sempre, fai uns cálculos que naide entende, que naide entende. Vosotros temos a veces que escoitar cuestións, sobre todo a súa parte, que teñen que ver con artigos de prensa que vaticinaban pois unhas cuestións moi negativas e números vermellos e miles de cuestións e tal, que ahora se ve que non. E ahora dicen vostedes que é porque non coincidiu ben, que isto non se fixo, outro non sei quanto e tal. Pero vostede en agosto e logo en novembro e tal, pois se cansou de poñer na prensa que números vermellos e todas estas cuestións estas e tal. Pero isto non fai máis que vir a afondar naquelo que vostede xa decía, non? Cando non se iba a abrir jamás a residencia das Promor, cando jamás teríamos pediatra, cando jamás chegarían os rayos X, e agora, pois, sempre teremos números vermellos. Non? Señor Franco, usted, despois de todas estas declaracións, o que teria que facer é dimitir, irse. Porque isto é insustible. Quer dicir, vostede o que parece que quere é que todo saia mal, aínda vendo que os datos son tozudos e lle salen todos ao revés. E non sei moi ben por qué e a que obedece todo iso. E logo, estas descalificacións persoais que nos fan sempre, non? Isto que dice vostede que eu ando dicindo nas barras dos bares. Non as poido dicir na biblioteca municipal ou nun foro, non. Ten que ser nas barras dos bares, non? E isto de o que nos dice de este fraude, non? De todo en vostede é así, quero dicir, descalificacións en ese sentido, persoais, tal. Eso rezuma, pois, esa especie de inquina que tampouco sei a que obedece, porque non entendemos, e o temos comentado moitas veces, non entendemos por que un se ten que sentir mal se as cousas van salindo ben. Eu estaba escoitando ahora, señor Muras, e estaba escoitando, e temos moito desencontro seguramente e tal, pero eu lle escoito pois cousas que son pois de lógica e que cada un defende pois as súas cuestións e sin ningunha acritud personal nin nada parecido. Uns defenden de unha maneira, outros de outra, un proxecto de unha maneira, outros de outra, e vemos as cousas de outra maneira e non pasa absolutamente nada. Pero é que con vostede non o entendemos para nada, e aparte que a realidade é tozuda e sempre a pon mal. O dos rayos X pois foi aquela gota que colmou o vaso, que aínda vendo ao conselleiro dicindo que iban vir para Ortigueira, pois vostedes se empeñaban en dicir que jamás eso vendría para Ortigueira. Entón, eu me pensaría dimitir despois de todas estas cuestións que están salindo e que siguen salindo e que non é unha, nin dúas, nin tres, nin catro, que son moitísimas as cousas que vostede fai nesta línea e non deixan de sorprendernos. Bueno, o certo é que os remanentes e a economía do Concello de Ortigueira está nunhas condicións boas, moi boas, diría eu. O decía a señora Rego, e isto é traballo e iniciativa do concelleiro o señor Monteagudo, que por desgracia pois faleceu e xa non nos acompaña, e nosotros seguimos e aprendimos unha máxima del, e eu sobre todo, que era a de que non gastáramos máis do que tiñamos, que iso parece algo lóxico, non como o mellor o que facían eses gobernos, non, donde acaba de decir a señora Rego, donde vostede era a concelleira de Facenda, donde tiña vostede remanentes negativos de $500,000 ou máis de euros, non? O sea, non se pode gastar un máis do que ten e non debe planificar sobre números que non son realizables. E iso é o que nosotros estamos facendo aquí, traendo a realidade ao que é o Concello de Ortigueira. E comparto co señor Muras en que 6.300.000 euros pois poden ser insuficientes. Estamos facendo xestións para que isto sea
de outro xeito, non? Temos agora as repotenciacións eólicas, temos agora, como ben dicía, vamos a empezar a sacar madeira para cortar, temos unha serie de recursos que Ortigueira ten e que ten que empregar e que aí nosotros como goberno pois nos temos que poñer en marcha para intentar sacar eses cartos que ao final pois sí que van a facer unhas contas, vamos a decir que máis reales, con un orzamento pois cercano aos 7 millóns de euros ou quizás un pouquiño máis, verdad? Bueno, para ir ao punto que máis nos interesa, esta modificación realízase para dotar de crédito distintas aplicacións orzamentarias necesarias para a execución de distintas actuacións que van dende o Festival de Mundo Celta, que cada ano nos vai a ir costando menos e vamos a intentar chegar a un coste moi cercano ao cero, señora Franco, pero como vostede sabe, o que pasa que vostede interesa pois sacar os datos que non se sabe moi ben de onde os saca, de que eso non se consigue de un día para outro, pero cada ano as administracións públicas, todas, porque sí que lle dou a razón ao señor Muras nesto, hai que falar con todos e pedir a todos esa colaboración e en esas estamos, aínda que me critican moito as fotos que faigo, pois eu faigo fotos, claro, con todas as persoas que poden ter sobre Ortigueira algún tipo de beneficio e por eso vou a falar coa Diputación, que lle agradezco moitísimo o trato, vou a falar coa Diputación na súa vicepresidencia que leva o BNG, que tamén lles agradezo todo aquilo que invirten aquí en Ortigueira, tamén a Xunta de Galicia e tamén o Goberno de España. Por lo tanto, non me poderán decir que eu non vou a falar con todos, porque eu non solamente vou, sino que vou reiteradamente, porque necesitamos eses recursos que son tan importantes. Por lo tanto, Mundo Celta, o que vamos a intentar sempre é intentar que ao Concello de Ortigueira lle coste o menos posible. Eso é o que vamos a intentar. Tamén van pequenas reparacións en vías municipais, aínda que todas son importantes e necesarias, cabe destacar o xa citado por todos a Edar Despasante, que, como ben saben vostedes, estamos en xestións con Augas de Galicia para que finalmente eles se faigan ca xestión igual que a de Ortigueira, que eso sería moi bon para o que é o Concello de Ortigueira, porque nos eliminaría un gasto moi importante que ahora mismo estamos levando a cabo, como o que ven agora aquí para o arreglo de esta Edar, que é tan importante, sobre todo no tempo estival, donde sabemos que se aumenta a población de Espasante e hai tamén, polo tanto, un aumento da demanda de esa Edar, que agora, como ben saben vostedes, están falando de novos proxectos a nivel urbanístico con máis vivendas e tal igual. Claro, todo iso temos que ter, vamos a decir que controlado, porque esa Edar ten que dar solución a todas esas personas, non, que queren vir a vivir aquí a Espasante, verdad? Tamén temos o Parque de San Roque. O Parque de San Roque, como ben saben vostedes, foi unha preocupación deste goberno. Eu o dixen aquí en moitos plenos que eu quería que eso non lle costara aos cidadáns de Ortigueira e iba a buscar a financiación fora, porque era unha financiación moi importante. Finalmente o presidente da Diputación accedeu a darnos esa subvención con un aporte por parte do Concello, pois vamos a decir que en ese montante total pois mínimo, e hai que telo, para eso o traemos tamén aquí. E ao final todo o que traemos a isto é algo lóxico e razonable. Lóxico e razonable. E por eso o traemos a este pleno. O total do suplemento ascende a 980.685,73 euros que se financian con cargo remanente de tesourería do ano 24 e conta co informe favorable do interventor municipal, sin que exista risco algún de incumprir a estabilidade orzamentaria ou a regla de gasto. E repito, o que queda despois de todo isto son 2.226.777,64. Se queren este datos, xa yo digo, porque eu ben vexo que falan vostedes as contas, que non se saben moi ben de onde sacan as contas, pero se falaran ao mellor máis co interventor municipal, pois les podería decir de onde salen estas cuestións. E sin outro particular, pasamos á votación. Sí, dígame. Podo facer un comentario? Fixemos dúas. Sí, pero é unha referencia que me fixo a portavoz do Partido Popular que me gustaría aclarar. Vou ser rapidiño. A referencia dos problemas psicolóxicos non só evita responder a crítica formulada, cae
vostede nunha desafortunada banalización da saúde mental. Traspasan unha liña preocupante que é a de ridiculizar algo tan serio como o benestar emocional e psicolóxico das persoas. Estas palabras só axudan a perpetuar o estigma e lanzan unha mensaxe perigosa na nosa sociedade. A crítica política acéptase, pero con argumentos, non con banalizar un problema tan serio que afecta na nosa sociedade. Un problema que causa un montón de suicidios na nosa sociedade. Pídolle que pida perdón agora mesmo e incluso pediría a súa dimisión, porque vostede é a concelleira de Saúde, de Sanidade. Está banalizando un problema gravísimo da nosa sociedade. Dicíndome que cuide a miña saúde mental por dicir que provocaban pesadelos a súa xestión. Paréceme gravísimo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xial. Muchas gracias. Si es necesario, le pido a usted disculpas, pero yo creo que no es una banalización, muy al contrario, es una preocupación. Y como médico se lo puedo decir. La salud mental... Peor ainda, vostede sigue no seu discurso. No, me dá igual. Pois chámeme a atención se quere. Está banalizando un problema gravísimo. Non ten a palabra. Pois pareceme perfecto. Agora mesmo, sí que estou interrompendo. Que hai unhas normas de funcionamento. As mesmas que fan vostedes. Está dicindo aquí que teño un problema psicolóxico. E iso non yo permito. E acaba de dicir que teño un problema psicolóxico. Pois pareceme perfectísimo. Señor Xial, pois eu pídolle que tamén expulse a súa concelleira portavoz porque me está insultando persoalmente por un comentario. Despois vai vostede. De acordo? Señor Cartelle. Siento que usted me haya malinterpretado. Yo no le estoy diciendo que usted tenga un problema psicológico. Digo que las pesadillas sí pueden ser un problema psicológico. Las pesadillas, usted lo ha leído, los terrores nocturnos en los niños, en fin, determinadas patologías pueden llevar a una patología mayor. Y yo lo que siento es que nosotros seamos causa de pesadillas. No le digo que usted tenga problema psicológico, señor Xial, lo siento. Le pido disculpas si usted lo ha tomado así, pero yo creo que hay que tener también cuidado con las palabras que se dicen. Ustedes son causantes de mis pesadillas. Entonces nosotros somos un factor de enfermedad, de provocar enfermedad en ustedes. Y es lo que yo siento, que seamos eso, un factor desencadenante de patologías. Lo siento muchísimo. No le he dicho que usted tenga ninguna patología psicológica. Gracias. Muchas gracias, señora Cartelle. Tiene la palabra el señor Marqués. Non vou seguir con este discurso, acepto as disculpas, pero sigo dicindo, señora Cartelle, solicito a súa dimisión para acabar de banalizar isto, e sí que dixo que tiña problemas psicolóxicos e recomendábame unha visita ao médico. Moitas gracias. Votos a favor de este expediente, votos en contra, abstencións. Prospera logo o punto, moitas gracias a todos e a todas. Pasamos logo ao seguinte punto da orde do día, que sería o terceiro, expediente 796/2025, recoñecemento extrajudicial de crédito. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura á parte dispositiva do dictame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 9 de maio do ano 25. Moitas gracias. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta da parte resolutiva deste ditame que di literalmente: emitido informe, intervención e considerando establecido no artigo 62 do Real Decreto 500 de 1990 do 20 de abril, esta alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos por importe de 314.321,95 euros a favor dos terceiros que figuran na documentación anexa, que leva consigo o levantamento do reparo formulado pola intervención municipal.
Segundo, aprobar a modificación de crédito na modalidade de suplemento de crédito 2025 SC 01 por importe de 314.321,95 euros. Se proceder á publicación de maneira provisional no Boletín Oficial da Provincia durante 15 días, transcurridos os mesmos sen reclamación, se entenderase definitivamente aprobado. Terceiro, dar traslado do acordo adoptado no Pleno ao Departamento Contable para que proceda a contabilización das obrigas recoñecidas unha vez aprobado o expediente de modificación de créditos para proceder posteriormente a ordenar o seu pago. A Comisión Informativa de Facenda e Patrimonio Persoal, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo do Partido Popular e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos do PSDG-PSOE, Primeiro Ortigueira, e do concelleiro señor Xal Orizales do Grupo Mixto, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ábrese logo o turno de palabra. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como tedes a documentación, consta dunha primeira partida de 257.783,02, que son facturas correspondentes ao ano 24, e 56.538,93 que corresponden a facturas do exercicio 24, pero que entraron na contabilidade no ano 25. Unha vez aprobado este reconocemento extrajudicial, esperamos xa cumplir tamén co período medio de pago no segundo trimestre deste ano. Nada que dicir máis. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Se algo que caracteriza o BNG é a defensa dunha xestión pública responsável, transparente e eficaz. E hoxe, cando abordamos unha vez máis un recoñecemento do Estado judicial, debemos ser moi claros. O problema aquí non é só que pagar facturas pendentes aos proveedores, senón o modelo de xestión que nos leva a estas situacións e que xa é característica e marca do goberno Calvín e Rego, ou Rego-Calvín. No informe de intervención vese claramente a gravidade da situación e que nos leva continuamente este goberno. Estamos ante unha práctica que debería ser extraordinaria e excepcional, pero que neste Concello, baixo o seu goberno, xa é habitual. O recoñecemento extrajudicial converteuse no reflexo dunha xestión municipal baseada na improvisación, na falta de planificación e no desorde orzamentario. Non lle imos preguntar de novo polo orzamento, porque xa sabemos a resposta. Dentro de 15 días o terán. Dixo ao longo destes últimos 2 anos, dixo creo que foi no último pleno de decembro, estamos en maio de 2025 e seguimos esperando por ese orzamento tan cacareado por vostede que estaba a piques de ser enviado a todos os concelleiros para o seu análise e o seu debate. A realidade é que sempre pasan eses 15 días e o borrador nunca chega. Isto é como o conto do lobo. Algún día chegará, evidentemente, e alegrarémonos moitísimo. Pero volvendo ao informe, este advirte de que o proceder deste goberno municipal compromete principios fundamentais da xestión pública, como de anualidade, orzamentario e legalidade. Non estamos falando de tecnicismos afastados da realidade. Estamos a falar de como se xestionan os cartos da veciñanza de Ortigueira. E a resposta, lamentablemente, é que se fai como xa se leva dicindo desde fai meses, sen previsión, sen control e sen rumbo claro. Hai facturas que vostedes dirán que corresponden a anos anteriores, outras de servizos que non contaban coa correspondente consignación orzamentaria. Unha situación que, segundo o propio informe, implica unha grave vulneración da legalidade. O di o informe, non o di o bloque. Non se trata de pequenos erros ou esquecementos. Estamos ante unha falta de xestión sistemática que pon en perisco o equilibrio económico do noso Concello. O Goberno municipal tentará, unha vez máis, escudarse nos números que presentaron na liquidación orzamentaria do ano 2024 para defender a súa xestión. E tamén dirán que o importante é garantir que se aboen esas facturas pendentes de pago. E nós non imos negar a importancia de aboar estas facturas aos nosos proveedores. Mas a pregunta fundamental segue sen resposta. Por que chegamos a esta situación? Por que Ortigueira acumula débedas e recoñecementos extrajudiciais mes tras mes, ano tras ano?
A resposta é clara, porque o goberno municipal non está á altura das necesidades do noso concello. Estamos a falar dun modelo que perpetúa o desorde, que hipoteca o futuro e que, sobre todo, non dá ningún tipo de solución real. Cada recoñecemento extrajudicial é unha oportunidade perdida para rectificar, para organizar e para planificar. Pero este goberno, no canto de aprender dos seus erros, insiste en repetilos, mes tras mes e ano tras ano. E como dixo Rosalía de Castro, os que non teñen memoria non teñen porvir. E este goberno carece de memoria e de proxecto. Non aprende das advertencias que pleno tras plenos recollen os informes de intervención. Cando son desfavorables e votamos en contra, mal. Cando gobernan vostedes. Se os informes son desfavorables e están vostedes na oposición, pois o conto cambia, non? Ou este goberno non toma medidas para evitar que esta situación se repita. Non traballa para dotar o Concello dun modelo económico eficiente e sustentável. Non temos constancia de que abandonen ese orzamento prorrogado de 2022 do PSOE do señor Muras e que consideraban nefasto para Ortigueira, pero que se negan a liquidar e presentar o seu propio, porque así están moito máis cómodos, non teñen que traballar. Traen modificacións e recoñecementos extrajudiciais e poñen o que dixen anteriormente como reféns os proveedores e se non son os proveedores os concelleiros e concelleiras. Non aceptamos este proceder como norma. Non podemos permitir que se confunda responsabilidade con complicidade. E por iso, hoxe queremos deixar moi claro que o BNG non está nin estará aquí para bloquear pagos, senón para denunciar unha xestión que é prexudicial para a Ortigueira. Non avalamos o seu modelo económico nin de xestión. Pagaremos as facturas porque a veciñanza e os proveedores non deben pagar as consecuencias da mala xestión do señor Calvín e da señora Herrego e da mala xestión do seu goberno, non da oposición. Son vostedes os que nos levan a esta situación pleno tras pleno. Ortigueira merece moito máis. Merece un goberno que planifique, que traballe con previsión, que goberne para a veciñanza e non para apagar lumes. Hoxe deixamos unha vez máis constancia de que esta situación é inaceptable. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Pide vostede a miña dimisión por facer o meu traballo e por facer oposición. Ese é o seu talante democrático. Aquí a inquina parece ser, dende logo non é miña hacia vostedes nin hacia ninguén, porque por sorte non teño inquina hacia ninguén, pero a inquina sí que parece que vai da súa dirección hacia a miña, porque en todas as súas réplicas solamente se dirixe a min, así que por algo será. Eu, cando falo de datos que nos pasan vostedes. Cando falo do que queda de remanente, falo dos informes que nos facilitaron vostedes. Ten aí ao interventor ao seu lado. Aquí teño un informe no que di que hai que incorporar a remanente de crédito, por un lado, 1.179.000 euros e, por outro lado, 396.000 euros do Obradoiro. Teno vostede aí ao lado, se quere, pois lle pregunta e lle explica. Eu, a sensación que teño é que quen non ler os informes son vostedes. E quen non saben como teñen as contas son vostedes. Volvame a pedir a dimisión, se quere, por isto que lle estou dicindo. Chámame a atención unha cousa neste punto, que seguramente que é algo causa do meu descoñecemento, pero eu non son experta nestos temas, nin en economía municipal, pero xórdeme unha dúbida, é que ata agora, cando se traía un recoñecemento extrajudicial de crédito, sempre aprobábamos primeiro a modificación presupostaria para dar cabida ao gasto e despois aprobábamos as facturas que daban lugar a este gasto. Aquí estamos facendo ao revés, primeiro estamos aprobando o gasto e despois a modificación presupostaria. Entón, bueno, non sei se supoño que será correcto, pero, bueno, chamame a atención porque sempre se fixo ao revés. Bueno, vamos ao punto. Señor Calvín, outro día chamoume un proveedor municipal. Un proveedor que ten unha factura sin cobrar. Díxome que falara con vostede, que o chamara, para ver como se podía facer para cobrar esa factura, e vostede lle dixo que a culpa de que non cobrara era miña. Resulta que ese proveedor pois adícase a actividades relacionadas cos deportes náuticos, máis concretamente co surf. Un
Un proveedor, por certo, con un negocio emerxente, con moitas posibilidades de futuro que se ten que buscar a vida noutros concellos porque aquí pois, a normativa impídelle o desenrolo do seu negocio. Decía que me chamou porque vostede lle dixo que a culpa de que non cobrase era miña. A min extrañoume porque xusto esa actividade que el fixo pois estaba recollida nun convenio firmado coa Xunta de Galicia pola que nos concede 51.000 euros para actividades relacionadas co deporte. Entre os obxetos do convenio, curiosamente, o primeiro é actividades de promoción do surf e pádel surf por un importe de 4.700 euros. Pero claro, cando fui mirar como justificaran este convenio, resulta que non pagaron ningunha factura relacionada nin co surf, nin co pádel surf. Por iso, cando eu digo, señor Calvín, que vostede é un fraude, é porque é un fraude. Non se preocupen porque ese proveedor xa ten toda a información e xa sabe que o engañaron, que empregaron a súa actividade e o seu traballo para conseguir unha subvención e que despois justificaron esa subvención con gastos que non tiñan que ver co obxeto inicial. E fixeron o mesmo con outras actividades. Por exemplo, a Carreira Popular de Agosto e as Olimpiadas Rurais tamén están dentro dese convenio da Xunta, pero as facturas veñen aquí neste recoñecemento, é dicir, están sin pagar. Pagaron outras cousas, as que vostedes lles interesaron, as que vostedes lles deu a gana, non as cousas obxeto do convenio. Según di o convenio, se non se paga o que ven ali, supón un incumprimento das condicións do convenio. Vostedes saberán o que fan. A táctica de botarnos a culpa a nós de que os proveedores non cobren non só é burda e obscena, sino que denota o seu auténtico interese, señor Calvín, que non é outro que tentar desprestixiarnos a costa do que sea. O acaban de ver, incluso a costa de que os proveedores non cobren. Eu volvo a decir, retos a que me digan un só recoñecemento de crédito ao que votáramos en contra. Un só. Non o hai. Si o hai de vostedes, de os dous, do señor Calvín e da señora Rego, que si votaron en contra de algún recoñecemento no mandato anterior. Noso, repito, non o hai. Hai intentos de negociación. Hai intentos de mellorar a xestión económica, hai intentos de eliminar gastos superfluos e de mellorar a economía do Concello. Hai intentos inútiles porque nunca quixeron falar, nin negociar, nin acordar. Queren facer como lles dé a gana, gastar como lles dé a gana e pagar como lles dé a gana. E, por suposto, botarnos a culpa a nós de todas as súas desfeitas. Curiosamente, temos neste Concello varios proveedores de gasoil. Por que sempre se castiga o mesmo sen cobrar, mentras os outros cobran en tempo e forma? Por que non se fan convenios coas bandas e coas asociacións para que non pasen meses e meses sen cobrar? Por que non se aproba a ordenanza de subvencións do Concello para non dar o que a interventora anterior chamaba subvencións encubertas? Por que hai aquí sin pagar facturas do festival, señora Rego? Si según vostedes nos iba a costar 100 ou 150.000 euros. Por que 2 anos despois aínda non nos presentaron un borrador de presupostos? E, por favor, señor Calvín, afórrese o chiste de que en 15 días o vamos a ter, porque a min personalmente xa non me fai nin gracia. Cantas facturas e de canto importe teñen aínda sin partida presupuestaria? A ver se me pode contestar algunha destas cuestións antes de emitir o voto. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Mures. Moitas gracias. Bueno, hai unha cousa que se me olvidaba, que yo teño dito en varias ocasións, que cando recibimos diñeiro de alguna administración, igual que se recibe, pois que se recibe ou se vai recibir a Diputación para arreglar o muro de San Roque, si vexo moitas veces que sí, que se mencionan gobernos afíns, que está ben, pero eu creo que a nivel institucional e como representante desta institución do Concello de Ortigueira debo agradecer a todos os entes pois a participación económica nas inversións que temos. En este caso en concreto falo da sala de rayos X do centro de saúde. Sempre se falou, como unha petición de goberno, un logro que eu fixen uso dela estes días xa en 2 ocasións, e moitos veciños tamén,
que está moi ben para o Concello de Ortigueira que teñamos este servicio, non? O cal eu agradezo e a xestión pois estivo ben e nós temos un servicio que en outros concellos non teñen. Pero hai que dicir tamén onde saíron os fondos. Os fondos son fondos do Goberno de España. Fondos que non é máis que decir que, bueno, pois temos un servicio, temos unha sala de raios X no Centro de Saúde de Ortigueira, xestionado polo Servicio Galego de Saúde, pero que ese diñeiro veu do Goberno de España. A publicidade está na porta, no cristal, non hai máis que chegar ali e en dous sitios, porque a publicidade é algo obligatorio e hai que decir onde procede a financiación. O mesmo eso, pois, como a pasarela que se fixo agora na praia. Tamén son fondos tamén que veñen do Goberno de España. Entón, eu creo que veña do Goberno de España, veña da Xunta de Galicia, veña da Diputación Provincial, veña de Europa, sempre hai que mencionar, igual que hai que dar publicidade nos cartéis, pois ao mesmo tempo tamén hai que dar publicidade de onde se conseguiron ese diñeiro e mirar na medida do posible de conseguir máis. Bueno, despois, por outro lado, en canto ao período medio de pago, hai que volver a reconducir outra vez o período medio de pago. Nosotros costounos bastante no mandato anterior, pois chegaron a uns números bons de período medio de pago, cumplíamos, segundo e terceiro trimestre do ano 2022, primeiro e segundo do ano 2023, hasta junio e hasta o mes de xuño, que xa colleron vostedes o relevo de goberno, despois do pleno de investidura, aí estábamos en 23 días. 23 días de plazo medio de pago de unha factura a calquer proveedor. Aí os proveedores, as empresas locales, autónomos e comercios, pois estaban contentos porque presentaban unha factura e nun plazo medio de 23 días, a veces eran de 2 semanas, outras veces pois podíanse alargar outras dúas dos 23, pero estaba nun período bon. Eso a partir do mes de xuño de 2023 deteriorouse totalmente, sin necesidade, porque salvo algunhas partidas, como eran as partidas de cultura, que se agotan aproximadamente no mes de xuño, como pasou o ano pasado, e este ano co aporte que se acaba de facer agora, pois espero que non pase, porque xa cubriron esa partida con máis diñeiro para que non pase o que pasou o ano pasado e o que pasaba tamén o anterior, non? Pero, bueno, o resto hai que ir axustándose, como digo vostede, señor alcalde, non gastar máis do que temos, pero se votamos mau de remanente, sí que estamos gastando máis do que temos. Hai un problema de reaxuste, pois, de axuste económico e de tesorería, non? Logo, pois, eu penso que o período medio de pago en 23 días que está moi ben. Creo que o mellor ni menos ni máis, porque hai que tramitar as facturas e todo ese tema, pero, bueno, acercarse a esas datas porque os proveedores teñen que comprar eses materiales a outros proveedores, pagalos, cando o mellor en 30 ou 60 días ou contado, como queiran eles, e despois nosotros pasamos a pagarlles en 6 meses, ou máis. Entón, eso na medida do posible axuda a que os negocios vayan ben. E aquí en Ortigueira o que temos que mirar é que vayan ben os negocios para que non pechen máis negocios, que ao contrario, que abran máis, se é posible, negocios de todo tipo. Aquí o normal hoxe sería traer estes 56.000 euros de facturas que son do 2024 pero que entraron no 2025, non os 258.000 euros a maiores que son do ano 2024 que están sin pagar. Entón, o normal sería estes 56.000 euros iban vir sí ou sí, porque a contabilidade do mes de diciembre cerrase a unha data e as facturas que entren despois xa non poden entrar en esa contabilidade. Pero os 258.000 restantes, aí xa non é boa xestión, eso xa é unha mala xestión. E, bueno, os proveedores, toda a lista que hai, eles teñen que cobrar. A min tamén mo din que no último período, nos últimos anos nosos, sobre todo no último, que era unha maravilla, e porque ahora de repente, no mismo edificio, nas mismas dependencias, coas mismas competencias, e ingresos, porque a partir de aí
se lles parou de pagar como estábamos pagando nosotros. Bueno, ese é un problema, e un problema é o gasoil, porque, bueno, en un momento determinado, pois, toman a decisión de cortar e quedámonos sin suministro, que a min tamén me pasou nalgúna ocasión, e tuven que remontar, agora volveu a pasar, é dicir, que esas cousas hai que intentar na medida posible, pois evitalas, e temos a gran sorte de que estas empresas non lle dan unha mala publicidade ao Concello, que tampouco non nos axudaría para nada. Entonces, na medida do posible, hai que mirar de ter as cousas ao día. E a ver, se temos outros proveedores de fora de aquí, que eu ben sei, que eu en algunha ocasión tamén botei mau de suministros para gasoil da residencia de ancianos e outros sitios, tal, démoslles o mismo trato. É dicir, que se podemos pagar o gasoil dunha gasolinera que vende de 40 km para diante, pois tamén o normal é que paguemos o gasoil das gasolineras de aquí. Eu creo que iso é vital, non? A min axudaronme moito, e teño que darles as gracias a esta empresa, porque en momentos moi duros económicos deste Concello sempre tuvemos o seu apoio. E houve, pois tamén, momentos bons para eles tamén, como todas as empresas. Pero, bueno, na medida do posible, en resumen, que o período medio de pago pois este en torno aos 20 días, si pode ser. E gracias. Muchas gracias, señor Muras. Ten a palabra el señor Cartelli. Gracias, señor alcalde. Creo que no puedo añadir mucho más. El Pleno es el órgano competente para tomar una determinación. Ya sabemos, ¿verdad?, que no existe consignación presupuestaria para dichas facturas. Algunas son del año 16, 18, etc. y creemos que deben abonarse. Se tendrá en cuenta, además, que el suplemento de crédito se financiará con un remanente de tesorería positivo. Gracias. Muchas gracias. Sí. Final, hasta que acabei, creo que non quedaba ninguna factura do ano 2016-18. O outro día preguntei e convén aclaralo de que tipo de factura é. Eu entendo, polo que me dixeron outro día na comisión informativa, que son as facturas da Sociedade General de Autores, o que se chama ASGAI, que tantos problemas tuvemos nese momento, e que cando entramos nosotros a gobernar en este Concello tivemos que pagar unha atrasada de bastante diñeiro. O que non entendo é como estaban estas facturas do ano 2016 ou 2018 sin cobrar. Non sei se é que nas tiñan presentadas ou estaban extraviadas ou cal é o motivo desa... Son dúas facturas das GAI, é a miña pregunta. Sí, yo creo que sí. Vale, sí. Pero non estaban presentadas por eles... Ou que pasaba? Reclamadas, pero non pagadas, como extraviadas. É que estamos fora incluso deses 4 anos. 2016 estamos fora dos 4 anos de obligación de pagar a factura. Non entraba na prescripción. Vale. Moitas gracias. Sí, gracias. Entón, nada, perfecto. Tamén nos sucede co gasoil, que hai algunhas... Non se sabe moi ben si por culpa de quen, pero no ano 16, 17, que eles puxeron e que non valían e que tal, e, bueno, estamos aí luchando un pouco con eso. Hai algunhas aí tamén do gasoil e que eles lle supoñen, pois, unha tensión aí de tesorería, pero que, como dice vostede, señor Muras, pois, que pasan os anos e prescriben e, bueno, estamos aí a ver como se pode solucionar este asunto. En canto ao punto que é o que nos concirne neste tema, bueno, sobre este empresario que dice vostede, pois, como sempre, vostede conta a cousa que quere contar e da maneira que quere contar. O convenio se firmou o 30 de agosto, estas actividades se fixeron antes, e a interventora que daquela tiñamos, pois, tivo a ben, aínda que viña no epígrafe perfectamente, como vostede leu aí, pádel e surf, pois non quixo abonalas, polo tanto as levamos a diciembre, primeiro a setembro, logo a diciembre, e como vostede sabe, pois aquelo non saleu, polo tanto, si é verdad, pois que non se pagaron, pois porque non saleu, claro.
Pero eso non fai falta que yo diga eu, xa seguramente os funcionarios municipais, cando el pregunte, pois xa lle comentarán con todo o luxo de detalles estas cuestións. Máis cousas sobre o asunto. Bueno, pois isto son unhas facturas que hai que pagar, como todo o mundo pode entender. E a mí me enseñaron así que hai que pagar o que un debe e nada máis. Hai traballos feitos e se teñen que abonar. Eso o entende calquera. E o que, como sempre, non é que eu me dirixa a vostede, señor Franco, é que é difícil non dirixirme. É moi difícil, porque eu lle acabo de dar 4 ou 5 datos, podería darlle máis, de cousas que vostede di, que flagrantemente logo a realidade que é tozuda, pois a deixa pois en unha situación moi comprometida a nivel de crédito político, e vostede pois volve outra vez sobre a mesma cuestión, e é o que eu non entendo. É dicir, se hai pediatra, pois hai pediatra, se hai rayos X, pois hai rayos X, vostede di, no, que non vienen, es que non los hai, es que van números rojos, es que sempre vostede ten a cuestión de que todo vai fatal e unha situación malísima e eu son o peor do mundo e non teño crédito e non sei cuántas historias e tal, incluso o personal. E logo a realidade, pois é totalmente diferente. E esa é a cuestión que eu lle digo. Non é que eu me refira a vostede, é que me fai moi difícil non facelo. E por que non lle fai ao señor Xal, ao señor Muras? Pois que non reiteran en temas que non, é ese enmendalle, verdad? Se acuerda usted de aquella cita? Bueno, pois usted en lugar de enmendar, pois non, sigue usted empeñada en que la realidad sea como usted quiere e non como es. E despois, pois, hai estes problemas que yo le digo, non? Entonces, é por esa razón, non é por outra ninguna. E eu creo que debe dimitir porque xa vostede, eu creo que non ten crédito, porque todas estas que lle estou dicindo son moi graves. Porque que lle diga vostede á cidadanía que non van a vir os rayos X e a sala está aí funcionando, pois, oye, que hai números vermellos, vostede o publica en todos os medios cantos pode, que vai a ser un desastre a xestión e tal, oye, e logo non. Pois que quere que lle diga? Pois ao final, oye, e tal. E logo no personal, pois se estou nos bares ou se estou en non sei onde ou se non... Bueno, pois son cousas que non teñen que ver con isto. Pero bueno, para non estendernos máis, que o punto é o que nos interesa, neste expediente están as facturas incluídas no extrajudicial do ano 24, e que non foron aprobadas por vostedes coa disculpa de que estábamos en números roxos. Agora, eso xa non existe, non? Agora que xa quedou claro que temos unha economía saneada, non? Espero que non haxa ningún problema en votar a favor, ou, por tanto, para que estes proveedores, como dice vostede, cobren, non? Que é o que queremos todos e desexamos todos, porque logo vostedes veñen aquí e me dicen, pois é que hai que bachear, é que hai que facer, é que hai que poñer aquelo, é que hai que poñer outro, claro, pero que eses traballos se fan porque alguén o realiza e logo quere cobralos, que, aparte os que xa tiveron empresas, verdad, pois saben que se non se lle paga en 3, 4 ou 5 meses, pois pode ter unha tensión de tesorería na súa empresa e tampouco naide quere todo isto. E o que teñen que ver vostedes é que estas facturas que estamos metendo nosotros agora son de comercio local. Intentamos sempre traballar co comercio local, sempre. Sempre. Por lo tanto, a quen vamos a tensionar económicamente se non pagamos en tempo e forma, pois é os veciños e as veciñas que teñen esas empresas e nos dan pois, os servicios, os bienes, o que sea que precisamos. Por lo tanto, eu querería eso, un pouco de reflexión sobre este asunto, verdad, que é tan importante. Por lo tanto, vamos a utilizar os proveedores locales, pero vamos a pagarlles. E daqui que sepan e que salgan con unha certeza que o Concello de Ortigueira, cando lles demanda un traballo, pois o vai a pagar. O vai a pagar. E aparte agora saben vostedes e todos os veciños, non polo que o diga eu, sino porque imiteu un informe a intervención municipal de que non estamos para nada en números vermellos. Temos cartos para pagar, polo tanto, ningún proveedor do Concello pois vai a entender por qué pois non se lles paga se hai cartos. Por lo tanto, eu creo que todo isto é bastante lóxico e normal e é o que precisamos que de aquí en diante, e estou de acordo co señor Muras, oye, acercarnos o máximo posible pois a esa baixada dos 30 días. Non sei se 22, 25 ou 27, pero nese rango, para que un proveedor municipal teña a certeza de que en un mes ou menos vai cobrar. E ese mensaxe que lles lanzamos é un mensaxe de confianza.
de confianza no Concello. E o Concello somos os 13 que estamos aquí, o grupo de goberno e vós tamén, todos. E de aí ten que salir, pois tal. Eu estou seguro, e non me cabe dúbida ninguna, que todos os 13 que estamos aquí queremos o mellor para Ortigueira, cada un cas súas ideas, eso está clarísimo. Agora ben, os proveedores teñen que estar lonxe das ideas, eles fan un traballo e queren non cobrar, e nosotros temos que estar aí para que isto sea así, verdad? Si máis vamos a votar, votos... É que se volvemos por alusións, é que vostede me está aludindo todos os días, entonces estamos aquí hasta mañana. Señora Franco, Mire, xa no seu día retei a señora portavoz porque dixo o mismo que dixo vostede, é mentira. Eu nunca dixen que os raios X non foran a vir a Ortigueira. É que vostede o que saca o tema. Eu levo sin falar dos raios X non sei canto tempo, pero vostedes están RQR. Entón, a min gustaríame aclaralo de novo, porque xa outra vez a súa portavoz o dixo que eu non sei cando dixera que non quería que viñera os raios X e que nunca jamás iban a vir, e iso non é certo. Eso é mentira. Entón, eu retos, igual que fixen antes coa señora Rego, a que se teñen probas de que eu dixen eso, que as saquen. E se non as teñen, que non volvan a mentir. É o único que lles pido. A min, despois que pida a miña dimisión ou non, bueno, pois eso está, como dixen antes, no seu talante democrático, porque vostede non soporta que a xente lle faiga oposición. Esa é a realidade. Non se preocupe, que eu vou seguir facendo o meu traballo e non se preocupe que non vou a dimitir. E me vai ter que aguantar aquí polo menos 2 anos. O que sí que lles pido é que non mintan. E que se din algo, que sexa con probas. Moitas gracias, señora Franco. Ten vostede vídeos e ten vostede cousas que tal, pero bueno, xa non vamos a entrar en todo. Eu creo que está... Vale, eu creo que non hai ninguén en Ortigueira que non sepa todo isto, pero bueno, vamos a votar votos a favor do punto, votos en contra, abstencións. Moitas gracias, prospera logo o punto, pasamos logo... Sí. Pasamos logo ao punto número 4, que sería o expediente 2511/24, recoñecemento de compatibilidade personal laboral fixo. Ten a palabra o señor secretario para que dé lectura a parte dispositiva do ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 9/5 do ano 25. Muchas gracias, señor alcalde. Dase conta deste ditame, vista a tramitación do expediente 2511-2024 para o recoñecemento de compatibilidade do traballador municipal para o desempeño dunha actividade privada, vista a proposta de resolución asinada pola funcionaria técnica da Administración Xeral do día 1 de abril de 2025, de conformidade co establecido no artigo 175 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, elevase ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, autorizar a Luís Miguel Alonso Tresancos, a compatibilizar o seu posto de personal laboral no Concello de Ortigueira incorporado ao Grupo de Emerxencia Supramunicipal coa actividade consistente en mantemento da dar Ortigueira por conta allea coas seguintes condicións. Será preciso que a actividade non implique relacións directas ou indirectas co Concello de Ortigueira. O interesado ten estritamente prohibido o uso de información sensible a que ten acceso para o desenvolvemento da súa actividade privada. A xornada prevista na actividade privada deberá ser inferior á metade da xornada ordinaria do Concello de Ortigueira. A actividade privada deberá desenvolverse de forma que se realice fora da xornada laboral na Administración. En ningún caso poderá perturbar o funcionamento do servicio onde se atopa adscrito o interesado. O exercicio de calquera actividade compatible non servirá de excusa ao deber de asistencia ao lugar do traballo, nin o atraso, negligencia ou descoido no desempeño das súas funcións. As correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que se conteñan no réxime disciplinario aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou recoñecemento de compatibilidade se na resolución correspondente se cualifica de falta grave ou moi grave. Tamén dará lugar á revogación ou exercicio dunha actividade privada distinta ou que non se corresponda en exactitude cos termos expresados no apartado primeiro. Esta autorización decaerá automáticamente coa aprobación da relación de postos de traballo. Inscribir o acordo do Pleno
no rexistro persoal e notificar o acordo interesado. A Comisión Informativa ditaminou favorablemente a proposta cos votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, Partido Socialista de Galicia, Primeiro Ortigueira e unha abstención do concelleiro o señor Xalo Elizaldes do Grupo Mixto. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Nada que comentar. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, aquí veñen varias, vou comentar esta e xa dou todas por comentadas. Nós estamos de acordo con todas estas compatibilidades que veñen aquí ao pleno, pero sí que nos parece que, bueno, pois polo menos algunha delas é indicativo de que de que algo non se está facendo ben cos traballadores do Concello. Cando varios traballadores do GES, neste caso, pois están solicitando poder traballar noutro sitio para complementar o seu salario, pois seguramente sexa porque o que se lles está pagando seguramente non se corresponda co traballo que están facendo. Non creo que este dicindo ninguna cousa para que vostede se ría, porque entenderá vostede que unha persona que traballa 8 horas ao día, se está pedindo compatibilidade para traballar outras non sei cantas, pois debe ser que económicamente o necesita, non lle parece? Entón, creo que decir que seguramente o salario pois é corto, tampouco creo que este dicindo unha cosa para que vostede se este reindo. Non lle parece? Entón, eu lle pido, como decía antes o señor Sal, que non se ría. Non, eu non estou botando aquí culpas a ninguén. O que pasa que vostede xa enseguida collen as culpas. Eu non estou botando culpas a ninguén, eu estou dicindo que hai un problema. Para min isto denota un problema. Non creo que faiga falta ser enxeñeiro aeronáutico para darse conta disto, non? Realmente a nosotros nos constan protestas non só do GES, senón tamén hai protestas de traballadores da Escola de Música que tampouco están de acordo coa súa cualificación como no seu posto de traballo, co traballadoras do SAF. Entón, somos conscientes de que estas protestas están chegando aos xulgados. Eu recordo que vostedes, cando estaban na oposición, pois eran uns firmes defensores dos traballadores do Concello, iban a solucionar todos os problemas, iban a solucionar, porque daquela toda a culpa era do goberno socialista e máis de Primeiro Ortigueira, porque votábamos non sei que, e agora resulta que vostedes están recibindo moitas máis reclamacións judiciais das que había. Entón, eu o que pido, xa digo que estamos de acordo coas compatibilidades, pero o que pido é que se teña un pouco de cuidado ahora que xa sei que contrataron un RPT, pois cos traballadores que quizá teñen as condicións laborais máis perxudiciais. É o único que pido. Creo que non é para reírse, ni para mofarse, ni para facer burla do que estou dicindo. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Ben, eu simplemente decir, como en outras ocasións, en este punto é un dereito que teñen os traballadores do Concello, do Departamento que sea servicios sociais, sea peóns, sea administrativos, GES, quen queira facer uso deste dereito, pois ten que pasar por pleno. No meu mandato, houve varios traballadores que decidiron que sí que querían facer outra actividade, polo motivo que sea, motivo económico ou outros, non? Cada un é libre de facer o que queira, como queira e arreglarse como poida. E nós o que temos que facer é facilitarlles no posible esta situación. Por a miña parte nada máis. Moitas gracias, señor Cartelle. Non tengo nada que añadir a isto. Moitas gracias. Vamos a votar logo. Eu neste punto non teño máis que decir o tema de que os traballadores son libres e teñen dereitos para estas cuestións e nosotros simplemente acatar eses dereitos e esos desexos que teñen eles de ter outros postos de traballo onde se sintan máis felices económicamente e personalmente. Vamos a votar, votos a favor. Unanimidade. Pasamos logo ao punto número 5,
que sería o expediente 655/2025, recoñecemento de compatibilidade personal laboral fixo. Ten a palabra o señor secretario para que dé lectura a parte dispositiva do ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 9 de maio do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta deste ditamen extracto, vista a tramitación do expediente 655/2025 de solicitude de compatibilidade polo empregado municipal Diego Polo Sánchez, vista a proposta de resolución asinada pola funcionaria técnica da Administración Xeral, propónse ao Pleno o seguinte acordo: autorizar a Diego Polo Sánchez a compatibilizar o seu posto de traballo no Concello de Ortigueira incorporado ao Grupo de Emerxencia Supramunicipal coa actividade privada consistente en servizo de xardinería por conta allea coas seguintes condicións. As condicións remítome as antes citadas para o anterior acordo, que son as mesmas: inscribir o acordo no rexistro de persoal e notificar o acordo interesado. Este ditame foi aprobado favorablemente cos votos favorables dos grupos municipais, excepto do concelleiro Xal Orizales, que se abstivo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Nada que decir. Nada que comentar. Ten a palabra a señora Ana Franco. Nada que engadir. E ten a palabra o señor Penabaz Muras. No, o mismo que dixen no punto anterior, que me alegro por eles, que lles vaya ben e que nada máis. Moi ben. Ten a palabra a señora Añadir. Portella. Pois moi ben, igual que no anterior, pois vamos a pasar a votación. Votos a favor. Unanimidade. E por último pasamos ao número 6, o expediente 451/2025, tamén é un recoñecemento de compatibilidade personal laboral temporal. Ten a palabra o señor secretario para que dé lectura á disposición do ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 9/5 do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta en extracto deste ditame, vista a tramitación do expediente 451/2025 para recoñecemento de compatibilidade a unha traballadora do Obradoiro de Emprego Terras Ortegal 2 para o desempeño de actividade privada, vista a proposta de resolución asinada pola funcionaria técnica da Administración Xeral, propónse o Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, autorizar a Tatiana Rueva Coleva a compatibilizar a súa relación laboral no Obradoiro de Emprego Terras Ortegal no Concello de Ortigueira coa actividade privada consistente na función de recepcionista por conta allea coas condicións anteriormente citadas, que son as mesmas que as indicadas nos acordos anteriores. Inscribir o acordo do Pleno polo que se recoñece a compatibilidade para desempeñar as actividades privadas no registro de personal. Notificar o acordo á persoa interesada. A Comisión Informativa ditaminou favorablemente esta proposta con 6 votos a favor dos concelleiros dos grupos do Partido Popular, PSDG, PSOE, Primeiro Ortigueira e unha abstención do concelleiro Xal Orizales, integrante do Grupo Mixto. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Nada que decir. Ten a palabra o señor Marco Xal. Nada que engadir. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Franco. Nada que engadir. Moitas gracias. Igual que antes, ben. Nada que añadir. Moi ben, pois pasamos logo a votación. Damos por finalizado o pleno extraordinario. Moitas gracias a todos polos votos e porque saliran os puntos adiante. Moitas gracias.